Hace moito tema, Que pasa, peña? Como estamos? Sí, Rachel, sí, vinos este verán, tío, en Madrid. Está un poquinho acabados, Están ainda no momento de que ainda vale a pena pagar por eles, pero non están como hai anos. Pero xa nos pasan, pero vaya temazos ten esta peña. Incubus, xente. Tiven 2-3 anos da miña vida obsesionado con esta peña. Tiven varias épocas que me obsesionei con varias bandas. E esta foi unha delas, E Deimor aí eu vino se vaya decepción. A ver, eu non lle podo chamar decepción tanto como eso, pero de feito cadroume o mesmo día ver a Deftones e a Incubus e dime conta que os anos pasan para todo o mundo. Eso é así. E Diego están bastante ben comparando con outros como Motley Crue, pero Motley Crue son máis maiores, non? Cantos anos ten Tommy Lee? A hostia, non? O sea, penso que Motley Crue son máis maiores que Incubus. Sempre foron máis rancietes tamén, O sea, xa, Incubus embelleceu bastante guai, E o estilo, joder, esta música é relativamente moderna dentro do rock, Non... Motley Crue xa soa un pouco máis vintage. Mira que subidón. Deimor esta fin de toca Bring Me The Horizon en Madrid. Sí, vai aí o Álvaro Bateranoso, tíos. Está vai para lá. Eu que a ver, a mí mólanme, pero tanto como para perseguirlos por aí non. Cando veñen os resubexos chégame de sobra. Bueno, que? Deixamos aquí de pinchar Incubus porque me poño aquí a pinchar cancións. Un día facemos un programa, un día podemos facer unha sesión nocturna que veñades aquí os habituais e as habituais e nos dedicamos a pinchar cancións que nos molaran da nosa vida. Que vos parece? Vos idesme pasando temas, poño un vos, estaría guapo, Di Deimor non é o mesmo a súa xira con Festi, xa. Pero a ver, a min Bring Me The Horizon mólanme bastante, pero non tantísimo como para facerme moitos kilómetros solo por velos, vale? Sobre todo cando os vin 2 veces nos últimos 3 ou 4 anos. Entón, pero sí que me mola, O sea, di Solís, antes de que empecemos a falar de música, consulta importante para xente que usa calzóns e ten pilila. Boxer con furado para sacar a pirola, inventazo puta merda. Eu nunca saquei a pirola por aí, tío. Eu son de baixar a goma e sacarlo todo. No, porque me parece super arriscado sacar a pirola por lo burato ese dos callumbos, Inventazo, Día y Diego. Joder. Di Yola, fantástico, van soar Hombres G. No, Yola, non me creo que ti señas de Hombres G. Non me creo que ti sexas de David Summers, non? O que pasa? Pillote aí na época adolescente que che molaba Sufre Mamón e esas cousas. Di Solid, grazas Alberto, así non me sinto raro, pero que pasa? Que hai alguén que saca a pilila polo burato do gallumbo? Eso é moi... non sei, A ver, pa algo debe estar o burato, pero a mí nunca se me ocorreu sacalo por aí. Pero non ves... O sea, non, da igual, non nos vamos meter neste tema, peña. Que non... E me parece di puta merda. Buen comentario. Rodri, grazas por esos 8 mesazos, tío. Pero de que estades a falar, desgraciados? Pues que me acaban de preguntar, tío, que para mexar, que como, si sacando a pilila polo burato do gallumbo, que tome che digo, os meus gallumbos non teñen burato, tío. Eu uso boxer, sabes? Non abanderado destos con burato, pero bueno, oye. Di Manu de buracos na pirola. Imos deixar isto, imos deixar de falar de pirolas, que non é un tema que me mole demasiado. Que tal? Vin antes que estaba aí joder, que sempre acerto, tíos. Streamei a Telegaita ás 9 tamén, igual que a min. É que hoxe, esta semana tampouco tiña alternativa. Era hoxe ou nunca, se xa estemos os que estemos. Non pasa nada, hoxe é familiar. Pero non... A ver, vamos mirar aquí que están facendo exactamente. Bueno, xa estamos gañándolles. En polo cu a Telegaita. E en polo cu. Despois si eso podemos entrar aí no directo un momento. Entramos a ver que están facendo. Espiámolo. Di Rodri Mí, estás te comendo a TVG. Bueno, sí, que va, hombre. O que pasa é que hai días, tío. Hai días que entra máis peña aquí, que entra no outro lado. O guapo é que haxa canles en galego. Eso está guai. Eso sí que está guai. Solid, moitas grazas aí por suscribirte, tío. E di para que o gastes en kebab. Despois conto vos en que imos gastar a subs este mes e a subs e parte do meu salario tamén. E tío, que acabo de compartir xa o story que vin que mercaches entradas para Vigo, non? Joder, puta madre, vaste pegar un Lugo Vigo para ver a Ritmia. Estás moi loco, tío.
estás moi loco. Que despois falamos aí de bolos que veñen e tal, e xa falamos dese, pero chivaronme que estades mercando bastantes entradas, que guai. Moitas grazas. Ben, hoxe abrín porque me apetecía abrir, basicamente. Tiven aí unha semana complicada, non preparei nada, porque aparte non quería traer convidados ni nada, porque estou 100% centrado no rollo de Rebelión, porque despois conto vos como vai a movida, que quero que sepades como está todo, como van as cousas, e estou centrado 100% neso e non quería mesturar agora con outra entrevista e tal, porque non me dá vida. Currando todo o día é complicado. Digus, que putada a fecha, non podemos ir nada, non te preocupes, a ver a máis, tío. Non pasa nada, joder, si vides encantado e se non, pois non pasa nada. Sen fallo. Mm. Pero bueno, eso, que hoxe quería abrir, di Diego, o de Rebelión vai ser brutal. De Rebelión... o stream. Despois falámolo con calma. Que vos conto. Gordini, tío, moitísimas grazas aí por esos 6 meses. Joder, eso desa puta hostia, peña. A verdad que ás veces danme ganas de ir a casa por casa a darvos un bico na fronte e volverme. Di Solid, fixen Lugo, Santiago, Lugo, Gijón, Lugo nunha fin de semana para ver a Sober e Celtian, como para non ir a Vigo, joder. Ti si queres aí un fan da boa música, tío. Que guai, que guai, moitas grazas, joder. A ver, a min estas movidas flipanme, porque, joder, que alguén se pegue e sei que máis peña o vai facer, que se peguen en un Lugo Vigo para vernos a nós, joder, que ao final no verán tocaremos en bastantes sitios e tal. A verdade é que chega adentro, chega moi adentro, porque joder, significa que vos mola e que o pasades guai. Cando un fai cousas e o resto pasa guai con elas, pois, tío, é moi satisfactorio. Di Manu, iso de ir ás casas a dar bicos na fronte era moito de Michael Jackson, sí, e de la Palpador tamén. Hasta aí xa irá preguntándolle a Sole si xa mañaron co das entradas. Bueno, estupendo. Pois nada, se queredes, podemos facer varias cousas. A primeira, anunciáronse estes días varios concertos. Se queredes, podemos ver os cartéis, datas, que vai pasar neses bolos e tal. Tamén se anunciou o cartel definitivo do Resu. Sabedes que xa comentamos no anterior, fixemos un stream falando bastante do Resu no anterior rollo, pero se queredes damos un repaso por riba así as bandas gordas e eso, e botamos un ollo a ver que opinades ou que opino eu, que opinades vos. Que máis? Teño movidas apuntadas por aquí. Sí, por suposto vou vos contar todo iso, como vai a planificación do rollo de Rebelión, e máis que nada tamén toda a peña que está colaborando, porque xa vos digo que se teño que facer isto só, estou jodido. Económica e técnicamente, xa sería totalmente imposible facer isto. Entón quero vos contar como estamos montando, que vos parece, que me dedes algunha idea se queredes, se tedes algunha idea para algunha sección dentro do directo, ou que sexa, está guai, vémolo despois. Que tal, Dani? Como estás, tío? Eu non sei facer eso que fas ti de que tes un bot aí que pon a túa canle cada vez que che saúdo no rollo, pero é moito máis sinxelo. Se lle dades clic encima de Rincón de Daniel e ides ao seu perfil e lle dades a seguir, pois tedes aí un streamer de variety, non? Dani, consideraste streamer de variety ou streamer de música, a secas? É coña, non hai por que poñerse etiquetas. É un streamer en galego que ensina música, e ensina... Outro día estaba coa Super Bowl, creo, aí todo enfainado, co cal, por eso digo de variedade. E iso que a Super Bowl é bastante musical, Está todo o Dios aí loquísimo con Rihanna e tal, pero non o vin o rollo. É que eu non entendo, o sea, xa o fútbol americano eu non teño puta idea, xa vos digo, non sei, non me sei nin as reglas, o sea que Rincón de Daniel di 90% música, 10% variety. Non como a min, que digo que falo de música, despois 90% variety e 10% das veces poñemos algo de música. Está guapo de Rihanna, di aí Damon. Joder, pues, a ver, é moi tocho, porque se non podemos ver despois, Pero temos cousas para ver, porque despois, cando falemos do de Rebelión, cando vexamos os cartaces estos e tal, quería que escoitáramos algún temiña de grupos galegos, dos que me enviaste, e quero aproveitar porque sempre lle quero dar prioridade nesta movida a peña que estrea cousas, non? Entón, hai 2-3 grupos que estrearon temas estes días,
Solamente escoitei un, que é o de Rebelión, porque estiven escoitando o disco completo outro día, xa vos dixen que lle pedir a Nervo que mo pasara inteiro para preparar a entrevista, vaya, logo falamos de Rebelión. E os outros dous non os vin, porque os quería ver aquí en directo con vos. Entón, tamén os podemos ver despois, e se nos sobrase tempo, que igual xa me parece moita flipada, podemos escoitar algún máis desos facendo un sorteo a ver cal sai e dámoslle. Di Deimor como a camisola da modelo que decía en concerto da Rihanna parada por un partido da Super Bowl xa, que boa. Di Manu as actuacións da Super Bowl de Bruno Mars cando aparecen Red Hot Chili Peppers por detrás de Epic. Tamén estiveron os Red Hot. Joder, non vin nada este ano, tío. Vin o do ano pasado, pero este ano non vin absolutamente nada. Xa verei, xa verei. Pero supoño que son tochísimas, non, para ver aquí, porque creo que duran como 20 minutos, tío. 20 minutos aquí vendo a Rihanna, para empezar que me van a meter, me van a mutear todo o vídeo, seguro. Fai anos, di Héctor, o de Bruno Mars. Joder, xa vedes o posto que estou, é unha Super Bowl, non? Increíble, a puta hostia. Bueno, imos ver bolos que veñen, vale? A ver como os vedes. Cambiamos de cámara, ides ver todo en negro, pero non pasa nada, xa o coloco agora. Era visto. Por onde podemos comezar? Podemos comezar... Mira, dimos comezar por este. Despois o do resubémolo despois. Imos comezar por este. Este. A ver... Vai a pinchar algo de música, pero non fai falla. Bueno, Ruxe, na Capitol, estrean disco. Esta data ten historia, tíos, porque podémoslo contar aí o Manu. Vos lembrades vos cando veu Bituco? Cando veu Bituco aquí, que, bueno, quen estivera no directo, díxenos, joder, temos data para presentar o disco e tal, pero é unha data un pouco conflictiva e ti non vas poder vir, me dixo. Non sei se vos lembrades con esa movida. A data de Ruxe que tiñan para presentar o disco, bueno, supoño que podo contar isto, non? Isto xa pasou, xa se cambiou e xa está. A data que tiña Ruxe para presentar este disco era o día da Candeloria. Ruxe tiña a data da Capitol pillada e o puto Manu teño que meter aquí esa bucheos, non teña bucheos, tío. Cago na hostia. Como podo poñer a bucheos? No, ahora teria que buscarlos, pero o puto Manu zapolla aí por riba. O rollo, lembrome perfecto, Manu dicíndome non pode ser, e o Bituco, me cago na hostia. Foi aí unha casualidade, pero por sorte Ruxe puido cambiar a data. Por sorte Ruxe puido cambiar a data para o 25 de marzo, pero esta historia, bueno, despois ímola enlazar con outra cousa, porque esa data ten tela, esa data ten tela de carallo. Moitas grazas, Sheila, aí por resuscribirte 3 meses, tía. Ben, pois... vai estar Ruxe presentando... É unha presentación de disco, verdade? Ou me estou eu flipando? Esperade. Hostia, isto que poñan... Gutic, Bartolo... que o venden no Bartolo en Gutic. Si, é presentación de disco. Dádeme un segundo, que me dixo Bituco algo hoxe acerca do cartaz, tío. Eu teño unha memoria de puta merda. Díxome que o deseño de Xulio C, antes coñecido como Maris Punk, que xa fixo moitos deseños de Ruxe bastante míticos de portadas e tal, e aparte faino moi guai, ten un estilo moi definido e mola. Eu posiblemente vaya a Ruxe, porque a ver, píllanos 25, a ver, deixademe ver o calendario un segundo. 25 de febreiro. 25 de febreiro. No, de marzo, perdón. É xusto unha semana antes de irnos a Vigo. Igual me pilla ensayando en Monterroso. Bueno, vou tentar ir. Igual ida a volta, sí. Vou tentar ir. Joder, a Ruxe levolle indo ás presentacións de moitos discos e joderíame non ir, a verdad. Joderíame bastante. Di Diego, Ruxe un grupazo dos de sempre. Sí, é que máis que nada é por eso. Eu, por exemplo, a día de hoxe non escoito grupos de rock de estilo Ruxe prácticamente nunca. Pero, tío, Ruxe son da familia, joder, é como... Non sei, é como que se case a túa prima e non irlle á boda, sabes? É que... Non ten sentido. Dí soame que esa data me coincide con algo, tío, e que estaba pensando niso. A mí esa data soame de la puta virgen, pero non sei de que. Monterroso mima a Di Deimor. Que pasa? Eu son de Monterroso. Bueno, miña nai, sallamos en Monterroso. Cal é o puto problema? Que pasa? Vida interior, que os que vivides pola costa sodes moi simpáticos. Vida interior, que aí pegamos navajazos. En Lugo ti vas, miras mal a alguén pola noite, 4 navajazos, a tomar por culo. Boa, non sei se vistedes un vídeo dunha pelexa aí atrás, tío. Boa. En Lugo estamos moi locos, últimamente. O sea,
Bueno, supoño que vistedes ese vídeo porque rolou por todos os lados. O tipo ca perna rota ali no medio no medio de clérigos. Ai, la Virgen Santísima, tío. Flipo, eh? Eh, Di Deimor, tiven unha ex. Coñezo iso. Tiveches unha ex en Monterroso. Caramba. Di Solid Sorte si son 4 nada máis, tío. Que me cago na puta, eh? Esta cousa loquísima, eh? Esta cousa loquísima en Lugo. A peña anda... Puf, miras mal a alguén medio segundo e te acuchillan contra la pared. No, estou de coña, tampouco... O que pasa que é unha coña porque el progreso de Lugo, la voz de Galicia e tal, solamente saben sacar esas movidas, non é así, joder. Lugo é un sitio tranquilo. O que pasa que se vas pola noite a certas zonas, pois como en calquera lado, sabes? O sea, non hai máis que en outro lado. Di Manu, Cala, díxome miña nai esta fin de que estiven en Lugo. Ten cuidado que hai moitas pelexas últimamente en Lugo. A ver, en Lugo sempre houve pelexas, pero eu cando me viñen a vivir a Coruña non había menos. Quero dicir, a peña gilipollas si se pega, sabes? Somos todos moi machirulos e tenemos que demostrar aí diante da manada. Eu non me metí nunha pelexa na miña puta vida, tío. A ti, Manu, saquecha de algunha, cabrón. Pero eu non me metín. Roibanjo di, xa case pareces o Galicia en Noticias. Por eso che digo que son de Variety, tío. Entramos aquí a falar de música e eu que sei. Di Manu, unha precisamente en Monterroso. Sí, bueno, aquela vez probablemente lle ibas bater ti máis ao tipo que era ti, porque o tipo iba un pouco jodido. Pero bueno, esa historia a Manu contámoslo outro día. Tiven que... Da igual. Non imos contar, Manu, porque ahora eres unha persona seria que ten un festival que fai sold outs. Non imos contar. Di Solid, eu teño librado de moitas pelexas no parque, pero non de todas. Xa, tío, a ver, sí, no parque en Lugo cando éramos rapaces e diante da catedral e por aí ás veces evitar as hostias era complicado. Pero é que encima eu estudiei na Piringalla. Eu cheguei ao instituto e a segunda semana o primeiro que recibín foi unha paliza. Sabes, que non che digo máis. Viña dun cole de cura, sabes, que non sabía nin onde vivía, tío. Cheguei ali, que eran todos máis bravos que Dios. Despois son todos os meus colegas. Me engancharon ali entre unha panda de 7 ou 8 que hoxe en día xa che digo que son colegas, que os vexo por aí, nos tomamos un coffee e me meteron unhas marimba que flipas. así entrei no instituto. De puta madre. Dixeron, veña, chaval, andar. E a partir de aí andí ben. Pero, chavales, non hai que hacer bullying. A mí non me facían bullying, a mí pegaronme unha vez nada máis. Despois saquei a mala hostia e nunca máis. Bueno, o tema, que me desvío. Ruxe con Brian Brody, que, se non me equivoco, é un pavo irlandés, non? Que, de feito, non sei se o traiga algún. Botamos un ollo. Un segundo. Brian Brody. Igual me estou flipando eu. Este pavo irlandés, non? Non é un tipo que toca unha acústica rollo... A ver, ímolo ver. Rollo irlandés, o sea, literalmente. Desta xente que é moi grande, calva e que bebe moita cerveza, sabes? Di Manu é amigo de Lora, sí. Vale. Xa me parecía que era Brian Brody. A ver, imos dar un play aí rapidísimo para ver, porque a Ruxe xa sabemos o que fai. Vale, primeira canción que aparece, Whiskey in the Jar. Non me esperaba menos. Eu unha persoa que ten que é irlandés, toca a guitarra, ten que tocar Whiskey in the Jar, é así. Whiskey in the Jar, sabedes que hai unha versión de Metallica ben guapa, ¿no? Vale, tapamos esto e ensinamos esto, vale? A ver, imos ya... Bueno, mítico pub irlandés, Whiskey in the Jar, imos coitarlle aí. É que isto dache ganas de privar, tío. Me cago en Dios, leva unha bandeira... É dos Falsperris, non? Que cojones, tío? Sí, é o que estaba flipando, que leva unha estreleira aí e pon Falsperris, ¿eh? Dios, mirad esta señora, que cara de irlandesa tamén ten, é que teñen todos unha cara de guiris que flipa. Vamos. Compro, bueno, vale, pois xa sabemos, tampouco lle imos pinchar o tema todo que está aí grabado con un móvil e salen máis caras que de outra xente que del mesmo. Pois eso, que guai, joder, ten boa pinta, tío.
Primeiro aquí Brian Brody e despois Ruxe. Guai, vale, esa é a primeira. Esa é a primeira das que vin estes días. Tamén vos digo, eu non son un programa de actualidade, nin de noticias, nin de axenda, vale? Atopei cousas por aí que me dixen, mira, toca Ruxe, e mola me ensinárvolo. Probablemente hai 80.040 concertos máis que se me pasen, tíos. Si tedes por aí algún que sepades vos que vai cundir e tal, vémolo, tiña por aquí anotado algún máis. Vale, isto ímolo enlazar coa data da Candeloria. Porque, joder, isto jódeme. Si vos digo a verdade, espera, que estou facendo aquí unha chapuza. Isto fódeme bastante. Imos ir un segundo a Instagram, desto falamos despois. E imos buscar... ai, Dios mío, aquí, esperad. Porque senón, ainda vos vou ensinar... Bueno, tampouco teño moito que esconder, a verdade. Tanto ten. Fillas de Casandra. Ben. O día da Candeloria, o cal me jode a muerte, porque eu quería ir a este bolo, fose como fose. De feito, joder, sabedes que estiven un pouco pesado con elas unha tempada. Joder, quería ver a puta presentación do disco de Fillas de Casandra. E, joder, a ver, sei que estas cousas suceden, que ás veces as cousas se dan así e que tens que tocar en... Me parece unha putada de data. O sea, de verdade, parece unha putada de data. Cando tes un sold out en Lugo que está... Eu a movida esta de non son públicos similares los cojones. O sea, quero dicir, eu estaría nos dous. E coñezo moita peña que estaría nos dous. E estou convencido de que xente que estades no chat deixa da puta careta, Rachel. Estou seguro que a peña que estades no chat, moita xente iríades a Candeloria e iríades aquí a ver a Fillas de Casandra. E joder, me parece un putadón. Parece un putadón. A ver, que seguro que asimos ver en 40.000 sitios e todo, hostia, pero unha presentación de disco é unha presentación de disco, sempre especial, hai convidados, supoño, convidadas. Seguro que non é o mellor concerto, porque as presentacións de disco non soen ser o mellor concerto, porque é o primeiro dunha xira, está menos rodado, pero teñen maxia, teñen ese rollo de, hostia, eu lembro a nosa o ano pasado e foi probablemente a nivel de tocar foi o peor de todos os que demos, porque é o primeiro, joder, con un repertorio novo. Pero, joder, son datas que non se esquecen na puñeteira vida. Eu ese día lembrareino para sempre. Viñamos dunha puta pandemia, chegar a mala testa, que había un porrón de peña e pasalo de puta madre, pois guai. E aquí jódeme moitísimo non poder ir a isto. A verdade é que... A verdade é que é un putadón. É un putadón. Vou vos ler aí. Di Rodri Míguez, estamos medio chat en Lugo ese día, xa, tío. É que, joder. E é que non comprendín eso, tío. Esta data tiña a Ruxe antes, bueno, a ver, supoño que cousas de produtoras, promotoras, tal, bueno. É unha pena, tíos, é unha pena. De todos xeitos, a Candeloria xa fixo o sold out. A peña que non poida desir e de ver isto porque isto vai estar moi top, moi top seguro. Di Deimor, eu supoño que mo papo porque a Candeloria non vou. Baneado por non... No, a ver, hai para todos, joder, ao final, tío. Supoño que hai peña para todo, pero... Di Rachel, ao final facemos quedada no Candeloria? Ou sí, mirade, imos facer unha movida. Antes da Candeloria facemos un stream aí con Manu. Un stream con Manu e, si me dá olla, me dá o tempo, igual lle pegamos un toque a Jazz Woman. Si vos cunde. Bueno, estou inventando agora aquí diante do Manu que estará flipando. Pero facemos aí un stream, facemos para quedar, joder, o que podemos facer é o que sei, entre este bolo e este bolo, que está a Duende Neta, creo, quedamos diante de calquera cousa. Por exemplo, está ali o posto de a Contravento, que así tamén lles mirades ali a roupa que teñen que mola e son peña de puta madre, pois podemos quedar ali entre tal bolo, quedamos ali, tomamos unhas birras e logo cada uno o suyo. O no. A mellor ligades entre vos e nunca se sabe. Eu non me responsabilizo do que poida pasar nesa quedada, tamén vos lo digo. Na Candeloria estades nun sitio seguro, eso seguro, pero despois xa que vos xuntedes por ali con algún prea que os lleve por el mal camino, quedades. Despois xa o que fagades entre vos é cousa vosa, Diego, homenaxe a Alberto. Que non, tíos, a ver.
A ver, imos falar en serio, que hoxe estamos pouca peña aquí, non? Estamos en familia. Cantos estamos? Deixademe ver. Bueno, 40 personas, tampouco estamos tan poucas. Pero non fagades trapalladas de vir con caretas ni caralladas. Ahora fora coñas, joder, quedamos ali, nos tomamos unhas birras e xa está. Imos facer isto un pouco normal. Porque morro da vergoña, tíos, que non me mola nada de eso, de verdad, de verdad. Mm. Bueno, vou avisarvos de que no próximo stream vou banear a palabra caretas. A palabra caretas, cada vez que poñades, podo xe facer, cada vez que poñades a palabra caretas, vai buscar un ban e non ides poder volver a entrar aquí. Diego Reico di solo uns minutos home. No, bueno, deixamos ese tema. Non vos quero dar alas con esta puta mierda que vos estades inventando. Entón nada, fillas de Cassandra, que vaya putada, tíos. Que vaya putada que coincida coa Candeloria, pero quen poida ir que vaya, porque isto vai ser top. Seguro. Vale. A ver. Ahora toca a min, porque é o que hai. É o que hai, é mi canal. Vai a ver isto tamén. Se tedes por aí algún bolo que se me este colando gordiño e tal, a ver, xa sabemos que Rebelión presenta, eso xa os vimos e tal. Vai a ver isto tamén. E só o quero ensinar para que para darvos as grazas, porque o que vos dicía, hoxe non quixen preguntar porque prefiro non estar moi pendiente desas movidas que despois te rayas a cabeza, pero onte dixeronme que a venta arrancou moi guai, moi guai. O normal cando presentas un bolo en sala é que a peña merca as entradas unha semana, 2 semanas antes e onte comprastedes bastantes, a verdade. Entón, joder, moi agradecidos, non só eu, senón os 4 e a peña que curra con nós. E nada, despois xa, cando xa chegue esa data, xa falaremos deso. Entre a peña que vayades, que merquedes entrada e veñades aquí polo chat, facemos un día un sorteo. Xa miraremos, facemos un sorteo e despois tedesme que ensinar, si, teño entrada, ou que sei, xa o pensaremos, pero sorteamos algunhas camis, uns discos ou algunha historia. Di Gloria, en ese cartel faltan cousas. Falta cousas, sí, porque non tivemos tempo de quedar con Carlos para facer unhas fotos. Carlos está co conservatorio a saco e está con movidas súas o tempo que temos moi pouco tempo e o tempo que temos é para ensayar como cabróns. E unha sesión de fotos non é chegar en Charity, sábelo ben. Unha sesión de fotos fodecho día. Entón, estamos aproveitando para ensayar música e tiramos de fotos de arquivo. De feito, penso que os festivais deste verán van ir presentados con esta foto, pero non nos dá a vida para máis e vivimos moi lonxe. Ou podémoslo meter con Photoshop. Alguén me quere facer aí un Photoshop? Me mete aí o Carlos por detrás, así. Que temos? Hai un bot. Espera, deixame de me upgrade your stream. Deixa de me banear esta mierda. Hostia, fijei o mensaje. Moi bien, moi bien. Non toquedes eliminar, vale. Non toquedes links que poña a peña rara por aí, porque hai moito virus. Pois nada, iso, que non nos deu tempo a facer unha foto decente co Carlos. Temos unhas con el no local de ensaio e, joder, non son moi de cartel, están todos os cables tirados polo chan, tal. Entón, pois bueno. É un pouco que hai. Pero, bueno, Carlos está nos nosos corazóns. A ver, aparte, joder, Carlos é parte da banda totalmente, pero Carlos é un músico contratado, quero dicir, Carlos ven, cobra e xa está. Non porque o falamos ao principio, no seu momento. A Ritmia somos nosos tres, a nivel compositivo, a nivel todo. Carlos é un tipo que ven como un técnico de son, ven, pagas e tal. O que pasa que se integrou tan guai no rollo e tal que o consideramos non un músico pagado, considerámoslo totalmente da banda, non? E eu, o día que podemos facer unhas fotos con el, pois van con el, pero polo de pronto hai que chupar estas. Estas teñen un aniño, pero é o que hai. Entón, pois iso, que, joder, mogollón de grazas por los que estades pillando entradas e imos liar ali unha puta campale, xa vos lo digo. Vai abrir a noite Antrash, que é unha rapaza que fai rap, que lle podemos pegar unhas coitas se queredes, Antrash. Polo que sei, e non podo asegurar, non sei se presentará disco ali ese día. Non o sei seguro. Dixéronme que igual si, supoño que dependerá un pouco dos tempos que teña para sacalo ou que sexa. Pero que saibades que ao mellor tamén levades aí unha presentación de disco.
Damos unha escoita. Eu xa escoitei este tema. É unha rapaza que rapea moi guai. Imos dar un chisquiño por diante. Se fuma sus ganas en plata, inhala y exhala. Ya no respira, se fuma sus ganas en plata, inhala y exhala. Ya no camina, se arrastra, se engancha, las zazas se cana a sí misma. Vai estar guapo, Se marca la cara, no recuerda nada. Se aparta. Para que entrar a noite vai estar guapísimo. Deimos di, no me mola este rollo. E tampouco vas a Candeloria, joder. Bajo la nada son una balada, la daba contigo en la cama sin ti. Nadaban diarrea mental en un sitio de mierda. A mí sí que me mola, Un poco más de diazepam para matar con agua su ansiedad para poder volar y así dejar de estar. Paseos de espectros de muertos con ojos perdidos, suicidas. Diso, Solid, acabo de mover o rato para apartar la pantalla e resulta que era o teo, sí, bueno. Non soy un gran streamer, Solid, tío. Eso é o que hai. Ten un flow moi guapo esta rapaza. Eu non a coñezo personalmente, foi un rollo de Galunk e tal, que nos dixeron aí esta opción e, joder, puta madre, sabes? Aparte que mola tamén sacar peña... acompañarse non sempre cos mesmos, sabes? Con peña nova que está empezando e está guapo. Despois, nos, por exemplo, con isto temos unha historia que tentamos sempre que quen abra o bolo non sexa un grupo de rock, porque, o sea, non sexa un grupo con batería e amplificadores, porque nos levamos moita cacharrada na batería, levamos para lanzar electrónicas, levamos bastante cacharrada. E todo eso queda colocado da proba de son, e se tes un grupo de rock antes, descoloca todo e un puto Cristo. Entón, para un día que podes tocar co teu son perfecto, que é nunha sala, porque nos festivais eso xa é todas presas, cambia rápido, pimpa. Para un día que podes axustar o son guai, molanos, pois eso, meter a alguén que fai rap ou tal, porque eso non che tocan nada. Sale ali co DJ, pum, rapealle e a tomar polo cu. E deimos, Ravelo sí que é top. Por exemplo, Ravelo estivo na presentación na Malatesta o ano pasado. Entón, pois iso, que nos mola sempre abrir así con alguén que ao mellor non sexa o típico, non? Porque ao mellor dis, pois a Arritmia, pois con outro grupo de rock dos míticos de por aquí, pois molanos ese rollo, eu que sei. Cada quen fai aí as súas historias a súa maneira e a nos vennos moi guai este rollo a nivel técnico e a nivel gusto, porque a min isto me mola, o sea, sinceramente, a min este rollo mólame. Vale, e mira de que teño por aquí. Di Gloria, e que convidados ides levar? Pois mira, o rollo dos convidados xa se spoileou. Esta vez non foi a miña culpa. E ti xa o sabes, seguro, porque seguro que o biches, cabrona. Bueno, houve aí cos tempos, tivemos aí un pequeno erro cos tempos. Subiuse na venta das entradas as entradas que estaban en Entradium. Mirad que bo músicos son, que non sei nin onde se ven. Entradium, non? Na info da venta das entradas que a puxo a produtora, pois pon, cale, o artista convidado. E nos facendo nosos... Pero da igual, porque como vos digo sempre, aquí estamos en familia. Mirad, aquí agora mesmo estamos 39, 40 persoas, vale. Esto verano, entre a peña que o ve despois e tal, bueno, ven uns cantos, non? Pero non pasa nada. Os que estades aquí podedelo saber. Si entrades na venta das entradas, xa vos lo pon ali ben clariño. Non fai falta que vos lo diga eu. Non fai falta nin que merquedes para saber cal é a colaboración. Pero despois para o público xeral, pois xa sacaremos un carteliño anunciando a colaboración 15 días antes ou así. Un erro, non pasa nada, A ver, máis ou menos vos botades unha idea de que se imos a Vigo, quen pode tocar con nós, con cantas colaboracións temos nós. Bueno, un pouco de caixón, non? E nada, iso. Di Manu, Dios que te criou. Non son Dios que te criou, ves, están na Master Club, ves, eso, ímolo ver, correcto. Dios que te criou están na Master, se non me lembro mal, uns días despois que nós, non? Ou antes. Master... No, vamos a buscar a Dios que te criou. Dios que te criou. Aquí o temos. Pois a este igual vou. O do Playa Club. Sí, altamente probable. Si esa fin de... Bueno, que marzo ímos estar de ensayos a saco. Si esa fin de non ensayo sábado e ensayo domingo, seguro que vou. E despois están na Master
O 3 de marzo. Ah, vale, antes que nós. Antes que non. Non sei de que estades falando, pero Deimor está poñendo e non me molou. É a terceira vez que di que algo non lle mola. Deimor, pasouche algo hoxe, tío. Que é o que non che molou? A ver, canta claro. Toxo Rabudo di que tocara na mesma sala uns días despois. Espera, que me perdín en algún comentario aí. Dios que te creo, que non che mola. Bueno, para gustos, tío. A ver, polo que vexo non che mola moito rap, porque non che mola nin Antras nin Dios que te creo. Bueno, son gustos, tío. Hai peña que non lle mola o rap. É así. Di o Manu, todos sabemos que quen vai colaborar con Arritmia vai ser Pili Pampín. Non creo, non me pillarás a mí nesa. Non creo, eu non son Ortiga, tío. Ortiga ten moito flow para saber levar esos rollos con dignidade. Eu son un puto gañán. Mapi, dinos son da rúa na Mardi. Bueno, que son da rúa, agora mesmo están tocando en todos os putos lados porque lles quedan 2 meses para despedirse. Pero se van a Mardi, pues tamén te hai que ir, la puta virgen, tíos. Outro día fun a ver as Carnival, se pillelles esta Cami. Xa aí facendo spam tamén. É moi guai, estiveron na Filomatic e un ambiente super chulo. Son da rúa, a ver. Hostia, 25 de febreiro na Mardi. 25 de febreiro eu teño algo. Bueno, sí, non te jode. Ese día estou en Vigo. Estou en Vigo para Austrian de Rebelión. No, ese día vai ser que non nos podo ver. Vaya putada, tío. Bueno, pero vexos en Lugo unhas días despois, joder. Van a estar na Candeloria. Que abrían, non, Manu? Son da rúa. Penso. Creo que sí. Ben. Bueno, estos son así algúns dos bolos que se nos veñen da peña que nos mola por aquí. Verémonos nalgún, supoño, e tal. Afonic, ese sí que é bo, tío, Roy. Afonic na Filomático 17 este venres xa. Dios, tío, non dou feito, Non dou feito, tíos. Eu este venres, pois teño que, o sea, Afonic vou sempre, vamos. Pena que sexa na Filomatic, tío, que sitio que soa máis mal, me cago na puta. Joder, chaval, que calvario. Pois sí, pois hai que marcar entradas. Di Seila tamén están en Vigo 2 semanas despois que a vos con concerto dobre. Sí, que claro, que a Fónica en Vigo petan. O sea, son dali e fan sold out. Sí. Eles ali petan 100%. De feito, nós imos en plan que non temos ni puta idea que vai pasar porque xa máis tocamos en Vigo. Deimos di, a Fónic vinos na Coruña non mola. Joder, chaval. A Fónic mola moitísimo. En directo son... en marzo. Vale. Non vos estaba lendo. Vale, eso xa me agobia un pouco menos. En marzo supoño que sí que poderei ir, porque sendo aquí ao lado da casa, volvo e non pasa nada. Vale. Ok, ben, imos aquí ao meollo da movida. Acabaron de presentar o Resu, peña. Eu non sei vos, xa me diredes aí. Supoño que Deimor vai dicir puta mierda, non me mola. Aí o tes. Era previsible, hoxe está de non, está heiteiro. A ver, a mí flipame este cartel, pero con matices. E os matices eu xa os dixen no outro stream que falamos deste asunto. E que, bueno, que os podo volver a comentar, porque, a ver, eu tiro pedras contra o meu tellado, porque... O primeiro, xa vos digo que me mola o cartel e que eu teño entradas para o Resu e ata teño un piso alugado xa dentro do ano pasado. Pero despois comentamos o cartel, pero eu non lle podo dar o meu aprobado total a que toque un señor que toque un grupo, porque Pantera son nazis de toda a puta vida, non nos equivoquemos. O sea, Dimbas Darrell leva tocando coa bandeira confederada. Bueno, leva tocando, pobre home está morto, que o mataron dun estiros nun concerto. Pero tocou toda a súa puta vida cunha confederada na guitarra, vale? Son peña racista. Isto non hai moita dúbida, vale? Podemos ver, non fai falta que os poñamos de novo, pero Phil Anselmo, cantante de Pantera e que va estar no Resu, ten vídeos nunha homenaxe a Dimbas Darrell facendo isto e berrando White Power. E con moi mala cara. Entón, é un puto nazi. Entón, eu, persoalmente, no concerto de Pantera me las voy a pirar. Non vou estar ali. Non penso, de feito, levaría unha camiseta que poña putos nazis ou algo. Eu non entendo que... A
A ver, isto é pola pasta. Non nos imos engañar. Pantera levan 20 e pico anos sin tocar, teño unha lexión de fans, eu escoitei Pantera moitísimo. Joder, e evidentemente un grupo que vende moitísimas entradas e que en outros festivais europeos estánse empezando a caer dos cartaces porque a peña reclama. Non nos imos engañar. A peña do metal non é a máis... Imos dicir, non é a máis contestataria contra os temas de racismo e tal. Dentro do metal hai xente maravillosa, hai grupos maravillosos, hai grupos, a inmensa maioría, que non teñen absolutamente nada de este rollo nazi tal, pero sempre históricamente hubo un poquito el rollo de... son un poquito nazis, pero tal. Eso... eu tiro pedras contra o meu tellado. Eu toquei neste festival, eu potencialmente podo tocar en algún que outro festival desta productora, pero sinto moito, tíos. Para min hai cosas que están por riba de facer concertos que é a puta dignidade. E que este Pantera aquí a mí non me mola unha puta mierda. Non me mola unha puta mierda. E así o digo. E dame exactamente igual. Di Manu, o ano pasado tocou un Moscov Date Brigade, manda carallo. Tamén son nazis os rusos ou que? Eu vinos, pero non sabía que o fosen. Tamén vos digo, en outros festivais europeos a peña tiveron que botalos do cartaz porque a peña se botou encima dos festis. Aquí non pasou gran cousa, non pasou gran cousa. Eu isto, a xente que sodes veterana da Canle, que estaba desvalidos por aquí ese directo, isto xa o comentamos así abertamente fai meses, cando fixeron o primeiro anuncio de cartel. Despois supoño que haberá peña que cho intente matizar e que cho intente dicir, no, pero eso foi unha broma, porque a xustificación de Phil Anselmo cando fixo eso foi dicir que falaban de viño blanco. Por eso dixo White Power, ya claro. Fas así e dis White Power, berrando con unha cara de esquiciado que flipas polo viño blanco, polo viño branco. Di Deimor, Antifa son os de Dead Brigade, xa me parecía a min polas trazas que tiña no bolo, a ver, eu iba un pouco para allá, pero bueno. Pero bueno, que nin siquiera Phil Anselmo nunca pediu perdón por isto, O sea, é o que vos digo, el dixo, no, es que falaba de viño e tal. Non son nazi, falaba de viño. No, tío, pide perdón. O sea, non pasa nada. Todo o mundo se equivoca. Mira American History X. Edward Norton se reconvierte. Sabes? Quero dicir, eu creo na reinserción das persoas. Eu creo que ti pudeches ser un puto nazi porque tomaches malas decisións na túa vida ou te rodaches de mala peña. Pode ocorrer. Bluguezeta, moitas grazas por esa sub. Pode ocorrer perfectamente que ti te criases nun entorno racista ou que te criases nun entorno... Esas cousas pasan. Hai peña que é de extrema dereita porque seus pais son de extrema dereita e ata que tal. Agora, señor de 50 e pico anos que leva toda a puta vida aí e tal, que me veña a min a contar agora que non ten... O sea, no, tío. Ou te arrepintes de verdade e ves e dis, mira, eu non son nazi, condeo isto. Ou se non, pois, hasta logo. Ti, Diego, aí, a ver, se son nazis e saben que van seguir vendendo, sean ou non, pois dalles igual, xa que teñen pasta para aburrir Phil Anselmo. Sí, eu non sei a pasta que ten Phil Anselmo. Phil Anselmo tocou o Pozo, O sea, Phil Anselmo tivo unha época nos finais de Pantera, da anterior Pantera, que se arrastraba polos escenarios, acabou moi mal. Ese tipo estivo moi enganchado ao alcohol, a heroína e cosas varias. Quero dicir, non sei se ten moita pasta ou non, pero que me da igual, que é un puto nazi. O sea, que ninguén me vai convencer desta historia. Eu intento ser razonable con todas as cousas, pero é un puto nazi. Xa está, non hai máis voltas. E fódeme a morte, porque o Cardel está que te cagas. Mirade, eu personalmente, para o meu gusto persoal, que isto sei que se ven alguén igual máis clásico ou tal, lle molaría outro rollo, pero eu Parkway Drive, chapó. O sea, o último bolo que lles vin no Reso precisamente foi increíble. Architects, para min a banda do momento, para min, xa vos digo. Soulfly, unha das bandas da miña infancia, xa vos lo digo. Max Cavalera, cando deixou Sepultura, eu estaba flipado con esta peña, pero flipado. Fever 333, increíbles. Vinos en Madrid este ano, rollo Rage Against the Machine, pero mal da cabeza, están como putas cabras, o sea, reventan o escenario, están loquísimos. Papa Roach, outra desas bandas de toda a puñeteira vida, e que aparte a mí me mola, porque son nu metal, sabes? E a mí mólame. Slipknot, mima, sabes?
Pantera, putos nazis. Para o meu gusto, Ghost, a hostia, me encantan Ghost. Non é o meu estilo, pero encántame. The Ghost Inside, encántame. Bandas galegas hai poucas. Para que nos imos engañar. Están de Leiva, que me alegro mogollón por eles, ademais, porque o merecen, tío, porque son tíos super currantes e que que son uns músicos de puta madre, que encima son peña de puta madre, que ocurran. Xente da que ten que estar neste tipo de movidas, joder. Que hai talento e hai traballo, joder, e mola que estén aí de Leiva. Mólame, alégrome moitísimo por eles. E son boa peña, ademais, joder. Que non ten unha cousa que ver coa outra, pero son boa peña. Pero hai moi poucas bandas galegas, moi poucas. Non sei se 4 con sorte. Que, joder, sendo aquí, tendo por aquí o logo da Xunta de Galicia, do Xacobeo, da Deputación de Lugo, do Concello de Viveiro. Home, non sei a pasta que pon esta peña, pero bueno, igual algunha banda galega máis podería haber, pero bueno, xa sacando punta. Eu ese tema paso, o sea, es tu evento, eres unha empresa privada, contratas a quen quieras, ok. Pero putos nazis no, cabrón. Putos nazis no. Eu esa movida de verdade que non podo. E se non volvo a tocar para esta peña, pois non volvo a tocar. A ver, que sei, tío. Igual eles mesmos son conscientes. É que non sei. Non sei que pasa aí. Pero non. Eu por aí non paso. Polo resto, cartelón. Para min cartelón, de verdade. Se nos imos ás bandas pequenas, Baboon Show, Flipades, están Desacato, está Madball, está Black Flag. Un cartelón. É un cartelón. De la puta hostia. Pero un cartelón con un manchón que te cagas de cabeza de cartel aquí. Porque mira, si me metes aquí un nazi que nadie conoce, aquí abajo, ¿sabes? Pues igual nos cola. Pero este precisamente, é o nazi dos nazis do metal. No, este non cola. Non, sinto moito, tío. Vou vos ler así un pouco por si hai algunha voz discordante, porque me gustaría saber, e digo lo de corazón e falando de bo rollo, se alguén non opina como a min. Porque a mellor alguén me di, no, mira, que me fixeron un comunicado aquí no que... Ao mellor eu me estou perdendo de algo. Eu coñezo bastante ben a historia de Pantera, bastante ben. Eu fui bastante fan de Pantera. Ata que vin o que vin. Entón, pois non sei. E Deimos, Desacato, outra peña que se va... Sí, Desacato deixa, no? Que putada, tío. Que putada. Di, mano, que ganastes de banear. Non, tío, a min, joder, non me importaría para nada debatir con alguén que me diga, que me argumente que ao mellor Pantera cambiaron. Mirade, hai unha cousa que me fai dubidar. En Pantera agora toca Zakk Wylde. Zakk Wylde guitarrista de Black Label Society, de Ozzy tamén. Penso que ese pavo non é un puto nazi. Creo que non o é. Sustituiu vai sustituir a Dimebag Darrell porque eran amigos de infancia. E aparte que case ninguén no mundo podría sustituirlo tan guai como Zakk Wylde. De feito, é que me encantaría verse bolo a nivel musical. Digo, bueno, en serio, porque son unhas bestias e Zakk Wylde é dos mellores guitarristas do mundo. Entón, por aí vi unha pequena luz de esperanza cando anunciaron que iba Zakk Wylde. Dixen, ao mellor fan un comunicado, se desligan de toda esta puta mierda, se demostra que Phil Anselmo estaba poseído por la heroína ese día e lle saliu por... Que va, tío, non hubo. Que eu sepa, son e van ser uns putos nazis. Di, Manu, tamén hai un negro en Vox. Sí. Si ao final isto é pasta, o sea, supoño que Zakk Wylde vai aí pola pasta. Queda moi guai dicir que porque son colegas de infancia. Quedadevos con esta peña, Sleep Token. Buf, crema estos, Estos molan moito, Mirade a estética, mirade un vídeo, non escoitedes en Spotify, poñedevos un vídeo de directo. De feito, ímolo poñer así pola tontería de fondo. Pero molan, Sin decir adiós, ya no... Sleep Token. Pero bueno, que en xeral, polo que vexo, estades máis ou menos de acordo co rollo, non? Espera, imos poñer un directo. No, a ver aquí... Non haberá ningún que se vexa un pouco guai. Son grabacións de merda. Bueno, pois poñemos aquí un videoclip. Mira a estética desta peña. Mola, mola moitísimo. A mí, a nivel estético e a nivel musical tamén, pero a nivel estético flipanme. Ese logo de Aldi aí. Maravillosos subtítulos. Que poñe? Que teño subtítulos postos.
A ver que vos leo. E, mano, non sei se te lembras, pero foi... pero... Os foi... Non che entendo, mano. Pero XS foi mínimo... Tío, non? O teu teléfono escribe moi mal, mano. Ou igual eres ti. Xa. Pero xa foi mínimo outra vez o resto, se non foi máis, cando estaban en down. Por que lle poñedes aí a Deimos ben por ti? Que dixo? Eu se apoian o nazi non vou. Claro. A ver. Imos ser honestos. O que deberíamos facer era non ir. Eu non vos vou engañar, O que deberíamos facer era non ir. Eu non vou ir ao bolo de Pantera, pero o que deberíamos facer era non ir ao reso. É así. Eu merquei as entradas porque en canto anunciaron a Architect e 4 cosas aí, son cosas que non vou poder ver na miña puta vida, pero é así. A realidade é esa. Pero bueno, tamén vos digo, cada un fai as loitas dende onde pode, porque eu é certo que vou ir ao reso, que paguei a entrada. E posiblemente non este ben. Pero tamén vos digo que eu estou me xogando perder concertos dicindo isto aquí. Poderíame calar a puta boca e non falar do reso. Podería facelo tamén. Entón, cada un aporta o seu, vale? Que Deimos non vaya por principios me parece chapó. O sea, non hai máis. Eu tamén podría calar, sabedes? De feito, igual algún que me este vendo se está tirando dos pelos en plan, non imos tocar nunca máis. Bueno, non o creo, porque os meus con estas movidas están conmigo. Cada un aporta de onde pode. Di Rachel, o dis aquí porque estamos en familia. Bueno, Rachel, eu teño tweets, si queres enseño, podo xos poñer en pantalla. E Twitter non é familia, Twitter xa che aseguro eu que as cousas poden voar, que che fan un retweet e chega ao resu cagando hostias. O resu, mira cando escribes a palabra resu. O que te pensas? A min teñenme likeado comentarios sin etiquetalos. Entón, non me escondo, Nunca o fixen na miña vida e non me escondo. Se non me equivoco, algo puxen. Mirade. Isto ten un retweet que ti non sabes a onde collóns chega, sabes? O sea, e puxeno claramente. O carta do resu este ano parece feito para min. Correcto, gústame moito, se non fose porque toca un puto nazi. A mí non me vas pillar neso, Rachel. Neso seguro. Di Roiballo, hai un tuit no que mentaches directamente os do reso. Sí, probablemente cando puxeron, puxen debaixo puto nazi. É que, a ver, tíos, que cojones. A ver, esto de que estamos en familia, mis cojones. Esto despois igual ten 500, 600 reproduccións. Pensades que non o ve a peña por aí? Claro que o ven, o sea, pero que me dá igual, tío, é así. Non sei, é a miña puta maneira de pensar. Dígolo en serio e xa está, tío. E aparte, ti non podes ter un grupo e estar cantando unhas cousas e despois non denunciar estas outras. Eu que sei. Cada quen aí tamén vos digo. O resu está petado de grupos porque se criticamos a todos. O resu está petado de grupos con consignas antinazis e van compartir cartaz con este señor. É culpa desa xente? É culpa da peña que cobra por ir tocar ali? Bueno. É culpa do camareiro? Non, é culpa de quen o programa e deste señor por ser un puto nazi, sabes? É así. Vale, este tema é polémico, eu xa o sei e foi moito menos polémico do que debería ser, porque sinceramente non houve revuelo, apenas houve revuelo. Vos vistedes moita movida porque tocar este fulano no reso? Tamén vos digo, non é o primeiro ano, que toca peña rarita de cojones, Non é o primeiro ano que toca peña moi turbia de cojones, asasinos e movidas así no reso, Pero non hubo apenas nada. Eu non vin públicamente, non vin ningún story de ninguén dicindo isto, non vin apenas nada en Twitter, non vin queixas en Twitter, non vin nada. Entón, que pasa aquí? Non sei, por qué? Non o entendo, sabes? E nada máis, vou vos ler por aí, a ver que opinades. Little Papea di aí cosas nazis. Peter, sí. A ver, Antón di, a min é que con Pantera pásame algo extraño. Ver a Pantera, escoitei un huevo, embolaríame. Sí, a mí tamén. Se eu che digo que eu de cativo era fan, bueno, de cativo, de 17, 18 anos, era fan a muerte de Pantera. Escoitei moito Pantera. Un par de discos concretamente. Pero non vou ir, tío. Non vou ir a ese bolo. O sea, non.
sería a hostia que a peña tivese 2 dedos de frente e de súpeto cando saíra a Pantera non quedase ninguén ali, pero eso non vai a ocurrir, xa vos lo digo, vai ser un dos máis congregados. É o que hai. Di Manu, que Phil Anselmo xa foi máis veces ao Reso tocar, efectivamente. Foi como se chamaba outro grupo que ten? Xa foi, e non pasou nada, ninguén dixo nada, nin nada do estilo. Di Roy Banjo sen fallo as cousas claras, Rachel di puto nazi, estamos de acordo. Di Yola, pensade en algún boicot para ese concert. Bueno, non estaría mal. Non estaría mal. Eu de feito pensaba en levar algún tipo de camisola e tal, pero non vale de nada, porque ao final eu que non pinto nada ali. Algo molaría facer, molaría que houbera peña dentro do festival que se organizase con algunha pancarta ou algunha movida, porque, por exemplo, o ano pasado cando se caeu Korn, hostia, o día seguinte había pancartas e había la de Jesucristo ali, a peña estaba en llamas. A ver si por esto tamén se lía. Eu que sei. Di Héctor, o que dixeches antes nun festi pode promotor privado aínda un pase. Non entendo de todo o comentario, pero bueno, intúo que o que queres decir é que se forase solamente con pasta privada que poderían facer o que quixeran. Bueno, para min un puto nazi é igual con pasta privada que pública. Home, con pública... A ver, non sei a pasta pública que hai no Resu, non teño puta idea. O Resu é un rollo privado, en principio. Pero bueno. E nada, en xeral que di Héctor, con pasta pública non se debería permitir, sí, a ver, é que é lamentable, tío. Pero que me flipa é que, joder, eu creo que nestos rollos tamén hai unha connivencia por todas as partes, porque vos vistedes a prensa. O sea, a ver, ímonos poñer no caso, vale? Xa nos enfangamos, xa nos metemos. Vos poñedevos no caso de que nun festival galego chamado DJX, sexa o Resu, sexa cal sexa, toque un exetarra, vale? Imos imaginar, Fermín Muguruza non, que tarra en sí creo que non foi, pero imos imaginar que Otegi monta un grupo de punk con versiones de Cortatu e se vai tocar aos Revenidas, vale? Que ocorrería aí? Que faría a prensa? Pois evidentemente o día seguinte la Coz de Galicia, di Héctor Bou o Puncotegui. O día seguinte, tíos, e lo sabemos todos, o día seguinte estarían toda a puta prensa de con pasta pública, un festival que mete un filo de tarra. Eso ia pasar, porque esas movidas pasan. Pasan día a día. Día a día. Entón, que pasou con... Vos vistedes algunha noticia na Voz, no Faro de Vigo, en El Progreso? Vistedes algunha noticia de hostia, toca un nazi no Resu? Vistedes algo? Honestamente. Eu non o vi. Por varios matices. O primeiro, porque para a prensa facha ser un nazi non é un gran problema. Imos ser honestos, non é un gran problema. Toca aí, non pasa nada. Pobriño, está enfermo. Eso por un lado. Despois, claro, non é o mesmo a mellor meterse cunha produtora tocha que cunha pequena, cando hai pasta pública por detrás, tal. Ao mellor ti te metes con que non te tes que meter e non che volven subvencionar o xornal na puta vida. Entón, claro, é o que estamos falando. Ao mellor eu me estou metendo con que non me teño que meter e non volvo a tocar na puña puta vida. Bueno, pode pasar, pero eu asumo os meus riscos, pero a peña da prensa non. E eu non son ninguén, que son un puto matado aquí, falando entre colegas. Pero a peña da prensa non asume os riscos para nada. Honestamente, a peña da prensa isto le importa unha puta mierda porque, bueno, ser nazi non está tan mal visto como outras cosas. É así, tíos. E por desgraza vamos ter que pelexar moito para que deixe de selo. Moitísimo. E isto non apareceu en ningún lado. Di Roy Banjo, tamén hai que dicir que na Voz, no Progreso, ademais prensa, similar, non lle dan moito bombo ao Resu en xeral. Non, pero si teñen carnaza, tío, si no Resu entrase a tocar, pois eso, unha persoa que non fora do seu rollo, unha persoa moi de esquerdas, moi radical, ou que cometese un delito e que fose de esquerdas, ou que falamos, un etarra, un filo etarra, estaría na prensa, pero 100%, tíos, é así. E como isto, pois outros grupetes que hai por aí, porque non é Phil Anselmo solo, xa hai grupos por aí de
de peña que non ten moito respeto polos dereitos humanos e por aí siguen. Eso é así. E a prensa non apoia, as institucións non apoian, entón, pues nada, aquí seguimos os putos hippies cagándonos en Dios. É o que hai. É o que hai. Dios, como xa nos enfangamos aquí, e que xa sabía o que en canto sacáramos este tema, íamos salir daqui, vale? Vou facer como Homer, voume meter nos setos e vou desaparecer, porque isto non pasou. Pero bueno, directo vai quedar subido, non hai ningún problema. E subimos a YouTube tamén. Eu non, repito, resu, moi mal. Meter a un puto nazi moi mal, de verdade. E se queredes, podedes entrar aquí e retuitear este tweet a dolor. Que chegue a quen queirades que chegue. A mí dame igual, sabes? O sea, é a realidade. Di Rachel, non te encendas. Non, pero é que é para encenderse, tío. De verdade, é para encenderse. Porque a sensación é que importa máis a pasta que tío, que non é respetable ser un nazi. non é, cada uno tienes que respetar lo que piensa el otro. No, si eres un puto nazi no te respeto, ya está, tío. Eres un racista e eres un homófobo e eres todo o puto peor que pode ser unha puta persoa humana metida no corpo dun puñeteiro calvo. É así. Entón, no, aquí non hai justificación e eu non a topo nin para o resto nin para ninguén. Sinto. E se mañán é o Manu da Candeloria que me mete un puto nazi aí, vou e cuspolle na cara. Verdad, Manu? Bueno, penso que a miña opinión queda clara, non, Rachel? Non me escondo moito, non? Non o digo aquí solo para 4 amigos. Despois, si queres, tamén vou a chamos do resto e yo digo, putos nazis non, cabrón. Di Rachel, eu pillei a entrada e non vou ir xa a vendín. Bueno, pues moi guai feito. Moi guai feito. E tor di, ui, pastilla para Alberto. No. Manu non mete nazis, non, porque sabe o que apedreamos. Vale, a ver, espera, porque estas notificacións... pensei que xa estaba de retuiteando o rollo. Deixademe ver un segundiño que teño por aquí anotado algunha cousa máis... Vale. Ímonos ir ao tema con Rebelión. A ver, que di o Rodri aquí? Espera, que acaba de meter yo aí un tuit. Rodri, eres multitasking, A ver, que dis por aquí? Dame un segundo. Teño unha nova que levo gardando como un mes, pero xa se pode dicir. Fai 2 anos comezaba a subir vídeos en TikTok e grazas a estes vídeos en 2 meses estarei viaxando a Bruselas. A crear contido alrededor deste pedazo de festín galego. Estou moi emocionado. De puta madre que chamaron para ir a streamear esta movida a Dani, Rincón de Daniel, que o temos por aí, penso, e a Rodri. Dadelles aí un aplauso grande porque o curro, ás veces, hostia, ten recompensa. E pirádevos para ali a ensinarlles a nosa cultura a como se chamamos de Bruselas? Bruselanos. Nin puta idea. Pero de puta madre. E Dani, o mesmo, tío. Parabéns, moitos parabéns. Xa vedes a quen non chaman, non? Xa vedes quen é a peña boa aquí e quen é a peña mala, non? O sea, os que chaman, a Rodri, a Dani, e o que se queda na puta casa bebendo birra e falando de cosas nazis, Alberto. Aplauso para mí tamén. Alégrome moito por vos, tíos. Di Rodri que sepas que eu din o teu nome cando me dixeron... no, pero que va, eu tampouco podería ir, tío. Pero alégrome moito por vos, en serio. Que o digo de coña absolutamente, joder. Ves, por dicir cousas así, posiblemente non me chaman de algún sitio. Porque igual llega allí e nos dice que somos unos nazis. No, é coña. Alégrome moitísimo por vos, tío, e eu a realidade é que non teño tempo para facer, oxalá puidera facer movidas así. Mira, este ano, non vos minto, e en serio, contrataronme 4 festivais para ir a facer streams aos festis. Posiblemente un consorte, porque... É que estou vendo de Rebelión agora e que do que imos falar agora eleva un curro que flipades, porque a mí me mola facer as cousas ben, porque eu para irme así ca webcam e pouco máis non me mola. Entón que me alegro mogollón por vos, tío. Aparte de ti, Rodri, concretamente, que queres vivir da comunicación musical, joder, é un paso de puta madre, tío, que vayades para ali a este festival, que estiven vendo a entrevista de onte con Dani, que estiveron no seu stream. Vinan diferido porque cheguei tarde, xa o sabe Dani que entrei por ali a saudar, pero vina hoxe pola mañán. É un festival que se vai facer en Bruselas, un festival nunhas salas, creo que ou nunhas salas, e o cartel está de puta madre. Familia Camaño, de Rapans, fillas de Cassandra e Berto, Lemon Pierce, que son precisamente quienes organizan porque viven ali, polo que entendí na entrevista, e o mítico Filloas,
que me vou poñer aquí a chapa no peito de que non debo descubrir fun é mentira, pero podedes entrar en YouTube na miña canle buscades o vídeo do Fillós porque son as putas risas, de verdade. O sea, son 15 minutos de putas risas. E nada, eso, que joder, que parabéns para vos e que me alegro un mogollón, xa yo dixen a Dani onte, non sabía que ibas ti, Rodri. Ou non sei se me soa como dixeras, tío, igual, é que xa falamos ás veces de tantas cousas que se me ve a pinza. Di Rincón de Daniel, 20 o luns que actúa Fillos na coro. Pero, tío, como un luns? Pero vos sodes uns putos hippies, joder. Eu traballo, carallo. Un luns. Dime, Rodri, sí que cho dixen, é que se me mezclan tantas cousas, ando con tantas merdas na cabeza, tío, entre o curro e tal, que tal. Martes festivo. Hostia, é certo. Martes é festivo. Non sei hippies. Pois non sei, Dani, non sei. Tengo que consultar mi agenda, pero probablemente me vou quedar viciando e dormindo na casa. Vale. Imos ao que íamos. Que vos quería ensinar e que falemos desta historia. Rebelión do inframundo. Bueno, o primeiro, despois imos ver o videoclip de Rebelión. Xa vos podo dicir o que vos comentaba antes, escoitei o disco inteiro esta finde. E a hostia. O sea, é a hostia, pero aparte é a hostia a nivel de que ides flipar, porque non... Este tema en concreto é un dos patadóns ao clásico, vale, é un rollo de... É moi arriscado, Nervo concretamente estaba un pouco a ver que pasaba. Pero eu dinlle a miña opinión, a miña humilde opinión, que, tío, hai que sair da puta zona de confort e aparte que é unha bachata, vale, para que non o escoitara, despois damoslle unha escoita. Pero joder, ti cando se facemos todos o mesmo exercicio, todos e todas, eu escoito a mesma música que hai 10-15 anos. Probablemente algunha persoa me diga que sí, que leva toda a vida escoitando o mesmo artista, pero probablemente moita peña como a min, me digades, non, eu hai 10 anos escoitaba un estilo, agora pasei por outro, agora escoito outro, pois os artistas lles pasa o mesmo. E os artistas chega un momento que queren probar outras tesituras. E aparte, xa vos digo, o disco de Rebelión é rap hardcore de toda a puta vida, pero ten uns pincelazos por aí, que algún queda para que vexades. E ten uns pincelazos que lle dan un acorde que flipades, que Nervo entoa voces, que hai ritmos distintos como veces aquí, e eso está guapísimo. A mí pareceme que está guai, porque mantén totalmente a esencia de Rebelión, sabedes? Non é un rollo que digas ti, no, cambiaron absolutamente para vender discos, non, eso non pasa atrás. O disco é increíble. E de lo ver, e eu teño a puta sorte de que esta peña me deixa, bueno, poñer a canle para presentar isto, que creo que hai un cartaz por aquí, que, bueno, o que vos xa sabíades porque o falamos no último stream, e por resumir moi rápido, se hai alguén por aquí que este un pouco perdido co que imos facer, este domingo non, o seguinte, que é o día 26, imos facer un directo presencial con realización televisiva, imos chamar, vale, a palabra que máis se me... Para que vos fagades unha imaxe gráfica, a palabra máis cercana a televisiva, pois porque, basicamente, porque vai haber unha persoa encargada da realización, con cambio de cámaras, varias cámaras profesionais, e non vai ser eu na miña casa con unha webcam, nin vai ser unha webcam, nin vai ser cosas así. Que dio mano aí? Antes de poñelo, xogo en un dedo do pé, a que Deimos non lle vai gustar. Bueno, xa, pero eso xa ten o día así Deimos hoxe. A ver, como vai este rollo? Ben, vai deixándome a vida, a verdade, pero con moito gusto. Xa temos todo máis ou menos controlado. Quero vos contar como vai, para máis que nada para darlle créditos á peña que me está axudando, porque, a ver, unha vez máis, tanto Rebelión como a eu ou como a meu grupo, somos peña que estamos absolutamente no underground. Non somos cómodos. Cando vos preguntedes por que nos programas da Telegaita sempre saen os mesmos e non saen outros, ás veces tamén é porque eu entendo que non é cómodo meter a Rebelión do Inframundo nun programa e facerlle preguntas, porque a mellor te deixan pelotas en directo. Vale, entón,
esas cousas, pois, soen ter pouco apoio, imos a chamarlle institucional ou público, vale? Nin o pretendemos, vale? Eu, e Rebelión xa vos digo que tamén queremos facer isto, nós. Sen que veña ninguén a botarnos unha man que non seña do noso rollo, vale? Entón, sí que quero poñer moi en manifesto a peña que está colaborando dun xeito ou do outro, porque isto é un curro de la hostia e porque poñen material e porque etcétera. Entón, vou vos contar un pouco como está a movida. Di Rachel somos molestos, sí, evidentísimamente. É que se nota que flipas. A ver, que me mandou... Hostia, esperade, que temos aquí, que me mandou unha persoa unha noticia de Phil Anselmo pide perdón. A ver se me vou ter que tragar todas as miñas palabras. Phil Anselmo pide perdón bueno, por su gesto fascista. Bueno, pero este vídeo xa o vi. Bueno, pero este perdón... Quiero dar mis más sinceras disculpas a cualquiera que le pudo ofender lo que dije, porque deberías ofenderos por lo que dije. Estoy muy arrepentido y espero tan solo que me deis outra oportunidad. Por favor, tan solo dadme este é o vídeo no que sai chorando, ¿no? O sea, hai unha resposta aí a Machine Head, a quen me mandou o comentario que do cantante Machine Head que dalle unha escoita aí. Eu vin ese vídeo, me parece un perdón de lágrimas de cocodrilo aí a cando morreu o Dean Bass Barrel e isto de cando é? Isto foi despois. La vorágine de comentarios de figuras del rock cargando contra Phil Anselmo por su gesto fascista le ha obligado a grabar un vídeo de disculpa que ya se puede ver en YouTube. Xa, bueno, non sei se lle quedaba moita alternativa. Bueno, imos deixar ese tema porque eu sigo nas miñas, tío. Sigo nas miñas, levan 20 anos sendo uns putos nazis, Hai fotos de Anselmo de hai moitísimos anos con cosas moi parecidas ás vásticas. Non concretamente esvásticas, pero sí moi parecidas. O que iba, que isto é o que me interesa. A min o do puto calvo dame igual. Xa perdín o fío. Sí, vale. Que o tema de Rebelión temos por unha parte, imos ir dando aquí os créditos a cada un. Quero lle agradecer a Miguel de ZR que el traballa para... Estou vendo respostas do WhatsApp. El traballa para unha empresa do audiovisual, non? Facilitoume que a súa empresa me alugara a un precio razoable unha controladora de realización. Vale, eso basicamente é un cacharro que lle enchufas 4 cámaras e a persoa encargada da realización, que en este caso vai ser Álvaro, pode ir xogando con eso, vale, meter unha pantalla, outra pantalla e tal e cual. Eu non vou estar nese directo controlando aquí nada, basicamente. Imos ter un iPad ou algo similar para lervos a vos e pouco máis. Manu mandouche un enlace de Hitler pedindo perdón aos xudíos. Ben, entón, esa parte, Miguel, estiven con el a semana pasada, estivemos tomando algo e, portándose guai, aparte que nos van dar soporte, rollo, nos dixeron si tedes calquera problema, mandade un WhatsApp, o que sexa, entón, guai, alugamos aí a un precio relativamente razoable. Entón, a parte de realización, máis ou menos, témola controlada. Despois, na parte de cámaras, teñolle que dar as grazas a Álvaro, que vai poñer unha, a Galunk, productora, concretamente Alberto Lora, que vai poñer outra, e a Rubén Prieto, que se non sabedes quen é presentador de algún programa de televisión de Galicia, por exemplo, pero é o actor que sai no videoclip de Arritmia de Voltarán, por exemplo, vale? Rubén, sabedes quen é Rubén? Sabedes un pavo galego que ia hai a hostia de anos, igual hai 10 anos, a El Hormiguero a facer probas destas de apnea e movidas así? Bueno, pois ese é Rubén, vale? É amigo meu, e tamén nos presta unha cámara, que unha cámara é a mellor de todas, é a cámara co que gravamos Espertei, por exemplo, que tamén nos la prestou ali e nos veu a axudar. Entón, moitísimas grazas aos tres, porque esa parte é indispensable, senón non habría nada. Tema de microfonía, para contarvos un pouco rápido como vai ir o tema, se alguén lle interesa, e senón, pois cambiamos de tema.
é unha parte complicada, porque non sei se vos vedes algún evento destos que fan a peña de que fai evento, rollo Ibai, esta xente, ás veces teñen moitísimos problemas de son, cando fan eventos grandes e tal, porque cando tes moitos micros é unha locura, tes moitos micros abertos, entran sons por todos os lados e tal, e é fodido de controlar. Entón, claro, estamos falando de peña que ten presupostos de, ao mellor, deceas ou centos de miles de euros. O presuposto que eu teño é menos algo. Entón, o que fixen é, o primeiro, bueno, este micro, que si é bo, é un micro bo, este ímolo ter. Merquei outro máis a maiores, porque así xa me queda a min tamén para outras historias. Merquei un par de cacharros. Bueno, o tema de audio está solucionado. Imos ter un par de micros como este, Nervo e eu probablemente, e despois, para non meter 6 micros, porque entraría moito ruido, imos ter outro micro a maiores de man para Malvares, non sei que, tal, pasamos o micro e tal, Fran, e pasamos o micro e eso. O sea, xa ao final estamos todos microfoneados, pero o xeito máis, o mellor xeito que atopamos de facelo vai ser así. Entón, penso que o sonido vai ser óptimo. O son, penso que vai ser casi perfecto. Son a cadela por aquí, non? Que máis? Bueno, despois tamén teñolle que agradecer a creo que outro día se pasou por aquí Héctor, o noso técnico de luces de Arritmia, que outro día tamén se me ofreceu oye, si precisades algo de atrecho, de rollo de luces, de iluminación, está guai, porque é unha sala blanca, vale, e iluminar ao mellor un pouco de algunha cor ao fondo e iso pode quedar super chulo a cámara, xa probaremos. Entón tamén lle quero dar as grazas, joder, porque o que vos digo, que peña profesional que me está botando un cable gratis, basicamente. Vale, joder, Héctor, eras ti, cabrón. Tío, pues dimo, aplausos aí para o puto Héctor. Eu non sabía que Héctor 1976 eras ti, capullo. Héctor é o noso técnico de luces, un puto crack, a verdade. E outro día se ofreceu abertamente e, joder, que guai. Ves, isto é a... Xa veredes, Héctor, en Vigo como ocurra, cando fagamos o bolo ali, xa veredes, porque espectacular. O xogo de luces aí espectacular. Esta é a parte boa de cando te rodeas de peña, pois eso, que eu teño unha frase de Héctor grabada, que igual non quere que a diga, pero houve unha vez, non sei, hai uns meses, que Di Gloria tamén fixo mala testa, sí, esas barras que vedes detrás de nós, que son unhas barras de LEDs, son del e as monta el. Hubo un, non sei que concerto foi, tíos, que o cacheron unha puta, o sea, o cacheron unha regateada brutal, pero que, bueno, non sei, non me lembro exactamente. E hubo unha pregunta interna, que foi imos, non imos, tal, porque, claro, non hai moita pasta, non dá como para pagalo todo. E, evidentemente, técnico de luces, técnico de son, veñen a traballar, sabes? Non son parte, quero dicir, non eles veñen a cobrar despois tal. E a súa resposta foi, tíos, aquí estamos a todos igual, si se pode ben e se non se pode cobrar tal. E, evidentemente, nos pagámoslle sempre, pero é un detalle que non cho fai todo o mundo. Xa vos lo digo que eu traballei con outros técnicos que se non había a pasta estipulada, e están en todo o seu dereito, me parece o que ten que ser, basicamente, non o fan. Entón, cando te rodeas de peña así, salen este tipo de historias. Eu, por min mesmo, se collo e digo, vou facer un stream presencial con Rebelión e non me apoia toda esta peña, estou muerto. Estou literalmente muerto, non podería facer nada. Vale, viría un Nervo para aquí a miña casa, nos pillaríamos unha borracheira aquí nesta habitación, pero nada máis. Di Gloria, como te odiei por non haber podido levar a cámara para poder plasmar esas luces. E que culpa teño? Quitei cheo de levar a cámara ou que? Dismo como se fora culpa miña. Igual as levamos a Lugo, non, Héctor? Supoño. A Lugo, a Vigo, digo. Pero bueno, nada, eso, que está todo bastante encamiñado, que vai ser, tamén lle quero agradecer, pois tamén a Galún, que poñen o sitio, que nunca estudios. E nada, di Héctor para restar aí outra xente. Pois esa é a atitude, tío. Que guai. Moitas grazas, tío. E nada, eso, que a cousa está bastante encamiñada. E se tedes algunha suxerencia vos, en plan, tío, facede unha sección na que faledes desto, ou pregúntalles non sei que, ou queremos facer algún xogo, vale? Porque, a ver, é un stream presencial. Eu teño un medo. Vou ser honesto. O único medo que teño real, porque, a ver, está a parte técnica. A parte técnica, peña, pode fallar. O sea,
Nós non temos 20.000 pavos para facer isto, vale? Eu puxen pasta do meu peto e todo o mundo está poñendo gastos, esforzos e tal, non? Eso sí, a xente que ven é profesional, non é unha coña, pero o que entonces algo pode fallar. Pero eso non me dá moito medo. Grazas Anonymous aí por regalarlle unha suba a Boa, tío. Moitas grazas. Non sei quen eres Anonymous, pero moitas grazas. Entón, joder, eso, que pode fallar algo, pero eso non me preocupa moito. Porque se falla unha cámara, pois facémolo con dúas, ou facémolo, sabedes, non me preocupa moito, como eso tal. Só hai unha cousa que me preocupa a min a nivel persoal, e é que eu estou acostumado a falar con vos aquí, sen mirar a cámara, por exemplo. Isto é moi distinto a isto, sabedes? Para min é moi distinto. Eu falar a cámara é moito máis complicado. Entón, o único medo que teño é que vai haber xente detrás das cámaras, vai haber xente na realización, imos estar, pues, a mellor no sitio imos estar 10, 11 persoas, e teño medo de non ter esa soltura que podo ter aquí, e que se chegue a encallar nalgún momento algo. Penso que non, porque nunca na miña vida con Nervo estivemos calados 2 segundos. Entón, penso que guai, porque a ver, eu con Nervo considero-me amigo, co resto, joder, coincidimos varias veces e tal, pero non tiven tanto trato, vale? Sí, coincidimos bastante en eventos, nos Martín Codas, en concertos, en grabacións, eso sí. Pero estou casi convencido que con Nervo non vai haber fallo, vale? Pero, digo, Ordini, eso en 5 minutos pasache con tan boa xente, pero é moi distinto, é moi distinto falar a unha cámara, ter un tío grabándoche cunha cámara adiante, é moi distinto a estar na tua habitación. E quero velo, e quero testearme tamén eu e a eles. E quero estar a mellor das alturas porque me parece un evento moi importante. Pero bueno, di Rachel que se cortou. Sí, en serio, que é o stream. Non me fodas. A ver. Eu sigo vendo, hola, Patri, benvida. Dadelle aí un aplauso a Patri no chat que ven de ver a súa boca, está un pouco maliño aí, vamos a dar outro aplauso máis. E un bico grande. Despois eu xa lle dou. Entón nada, iso, que é a única parte que me pode preocupar un pouco. Eu xa vos lo digo, non vou preparar nada. O sea, non me vou poñer a practicar a falar a cámara nin hostias, vou chegar ali e vou falar. E se non sale falar a cámara, pois non miro a cámara e xa está, mirámonos entre nós e nada máis. E o dito, se tedes algunha sección, algunha cousa que vos apeteza, porque algún xogo queríamos facer, queríamos facer algún xogo de chupitos. Eu teño que coller o coche de volta, pero para eles, polo menos, inda que sexa. Facerlles algunha pregunta que se non respondan se teñan que zumbar un chupitiño ou non sei, podemos pensar algunha carallada. Entón, pois nada, que ao final, o dito, que vai isto co apoio de moitísima peña, que yo agradezo mollón, que ten gastos, é certo, ten gastos. Eu, a ver, non vos vou enganar, creo que levo gastados 400 pavos ou así, máis irme a fin de Paralito da hostia, sí, pero evidentemente a miña canle tamén me interesa, quero dicir, merco material que logo teño para facer outro tipo de historias e a miña canle. Entón, bueno, o tema de que metades aquí a subs e eso, os próximos meses vai ir para cubrir ese oco. Di Rachel, perdínme que se me cortou. Nada, Rachel, contei un pouco como estaba a historia en xeral, pero nada gordísimo, pero senón despois podelo ver no diferido. Por non repetir agora todo, pero nada importantísimo. E iso, que está todo bastante pulido, vale? Agora un pouco que queda é facer un guión de como imos tocar as cousas, vale? Porque eu o que quero, non sei que opinades, é que nos vayamos tema a tema. Máis alá de que falemos de outras cousas e tal, quero que haxa varias partes de dicir, tío, tal canción, poñela de fondo e falar de que nos conten esa canción. Pois fixémola en tal momento, con tal persoa, inspirados por tal historia e tal, e darlle a importancia que ten o disco. Coller e ir track a track. E eu que sei, se nunha canción canta máis Malvares que Nervo, pois que sexa Malvares quen explique eso, todo, vale? Ou sexa, evidentemente hai nas bandas de rap hai unha parte que sempre está como que se ve menos, que son os DJs. Pois, tíos, que teñan o micro e que conten tamén o rollo das bases, como tiran as bases en directo, que hai un mogollón de merdas nas que podemos falar. Rebelión concretamente ten 2 en directo. Mólame que nos conten eles mesmos tú que haces e tú que haces, sabes? A min eso a nivel técnico me interesa mogollón.
Entón, pois, di señora Cris, estamos seguras que coa resaca que vos ires tomar chupitos o domingo pola tarde? Eu non vou ter resaca. Eu espero non ter resaca. Vou tentar ser responsable ese día. Hostia, é que, a ver, pensade que se me pego o curro, que me estou pegando eu e outra peña, máis os gastos, máis ir ali a finde e toda, hostia, chegamos ali, o día seguinte chegamos con resacón de 4 pares de narices, hostia, sabes? No, eu sei me controlar, sei baixar, tomarme 3 e parar, sei facelo. Interésame tamén dormir un cacho, vale, para non estar ali morrendo, pero non. Dirro e banjo, a resaca curase con outra. E despois, eso pola miña parte, despois pola parte destos animais, non te preocupes que estou convencido que van a estar ali con resaca e se van a tomar o chupito sin fallo ningún. Di só se facemos pora, non, tío, que eu, en serio, que en eso son... Eu son o máis festas do mundo. Non teño problema. Pero se o día seguinte... Eu hai un... Rara vez, desde hai moitos anos, me ides ver borracho antes dun concerto, cousas así, entón... Non, nin con resacón, vale? Pode ser que se tocas nun festival, estiveches o día anterior, estes un pouco máis cansado que irades, pero eu o ano pasado toquei en festivais no que estive o día anterior e non me pillei unha borrachera, vale? O sea que non, e estaba no festival. Gordini, o sábado, a xente invitando augas ao Alberto por Vigo. Bueno, a ver, joder, que me podo tomar 3 cervezas, coño, e non morrer, sabedes? 3 cervezas e un chupito de Jagger. Bueno, nada, peña, que isto que o tema de rebelión queda tocado. Vale, mirade, imos ir co asunto de escoitarnos uns temas, vale? Xa sabedes que sigo tendo a lista esa que me pasades, pero desa lista hoxe me pasastedes algún máis e algún cadrou que estrearon cancións. Entón, que vos parece si escoitamos directamente? Eu non os escoitei antes, xa vos lo digo, e iso que non a canta o Carlos. Non os escoitei antes, pero imos lle dar unha escoita, concretamente agora, a Capital Vos... Escribino mal. Hostia, que inútil. Dademe un segundo. Ou poñedemo ben aí como é. Porfa. A ver. A ver se vai ser Capitán en vez de Capital. E estou quedando aquí como un imbécil. Alguén me pode decir exactamente como se chama o grupo, peña? Porfa, no chat. A ver... Ah, vale. Xa teño aquí o enlace. Capital Boscop. E por que non me aparece? Ah, porque con K. Vale. Xa estaba flipando. Ok. E a canción concretamente é Edimburgo. All right. Non ten videoclip? Que putada, non? É esta. Non ten videoclip, sabedes? Se ten videoclip isto. A ver. Bueno, imos entrar no perfil deles directamente. Ah, non ten videoclip. Que putada, non? Vale, pois nada, escoitámolo sin videoclip. Imos lle dar unha escoita. Non ten, di Gordini, vale. Bueno, aquí imos ver antes a info. Está o Carliños, está cousas, creo que solo lle mete voces, non? Polo que me contou. É que non o quixen escoitar antes para escoitalo aquí. Imos a analizar aí como canta o Carlos, non? Porque, claro, esta peña toca mellor que nós. Sálese dos brutos estos que solo berran a peña que... A ver que tal. Pouca máis info temos, porque isto non está subido por eles, isto está subido directamente por YouTube, cando sacas o disco en Spotify. Que putada que non teña un vídeo. Imos coitar, Lástima que sexa todo certo. Hostia. Este rollo indie soame a... Vetusta Amor, algo así. Tratarei de conservalo feito. Ah, en galego. Hostia, pensei que esta peña cantaba en castelán. Irei por ti. A capital, recórdame o noso cenit. Moi ben, Correr o Franco a pé. Recórdame un pouco a Xinova tamén. Nas escaleiras da Quintana, no Algarve pateamos un sen fin.
E este é de dislexia, non? Vale. Xa sei quen é esta peña. Oca. Vale, o resto non os coñezo. Ok. Héctor dinos 6 de 10. Héctor é un tío exixente. Moi guai, moi guai. Moloume o rollo. Vale, pasaron outro e este pasou directamente á banda. De feito, mira, vou teño unha nota de prensa, creo que me enviaron. Entón, imos directamente lela e así vemos exactamente que nos contan. E o tema, así pillo o link do tema, dademe un segundo. Chámase Calle del Ruido. Supoño que os coñecedes. Eu coñezos de hai tempo de tocar nalgún bolo xuntos, non me lembro exactamente onde, pero esta peña leva anos, estos levan... Mira, na nota de prensa poñen é unha banda que levan dende 2009. Vale, levan anos, levan 14 anos dándolle. Di Rincón de Daniel, levan anos, antes tiñan outro nome. Joder, pois eu toquei como Calle del Ruido con eles un par de veces, igual hai 6-7 anos xa, Lembro unha, penso que en Monterroso e penso que outra en un festival que non me lembro como que se chamaba Orixe, que estaba Tanxugueiras tamén. Era Arritmia, Tanxugueiras, Calle del Ruido e non sei se era Escándalo ou unha movida así. Di Manu Castanchos, efectivamente, ese mesmo, vale. Dignos que que o día 9 de febreiro que estreaban o tema este, estamos un novo sinxelo coa colaboración dos portugueses Xutos e Pontapés. Non os coñezo. Unha homenaxe ao rock do país veciño feita a nosa maneira e en lingua galega. Porque esta peña xeralmente penso que cantan en castelán. máis collidos da man dos seus principais protagonistas, como Xutos e Pontapés son os principais protagonistas do rock portugués. Hostia, puto ignorantes son, non? A ver, deixademe botarlle un ollo. Xutos and Pontapés. A ver. Vou buscalos en Spotify por curiosidade. Me cago en Dios, chaval, que teñen cancións en 6 millóns de reproduccións. La Virgen Santísima. Carallo. Casi 200.000 ointes mensuais, carallo. Esto é unha señora colaboración, Sí. Vale. Sí que deben ser coñecidos. Di Pelo aí, os Xutos son moi grandes. Non os coñecía, tío, xa ves. É que... Non os coñecía, xa non hai moita desculpa. Non os controlaba. Vale, pois imos escoitar isto. Eu sei o que fan Calle del Ruido, que fan metal... imoslle chamar metal de principios dos 2000. O sea, non metal, basicamente, eu penso que se lle podría chamar. Igual me matan por dicir isto, non? Pero eu penso que é un grupo de rock metal que podería soar perfectamente no 2005, rollo eso. Non Linkin Park concretamente, pero ese estilo, ¿no? De nu metal, que a mí me flipa, concretamente ese estilo. Imos a meter unha escoita aí. Calle del Ruido. A ver. Vai ser este. Hostia, tocar con guantes debe ser unha movida de carallo, Metal sinfónico, sí. Rachel D. Metal sinfónico, sí. Usan, como escoitades, usan samples de un rollo máis repetitivo que melódico, quizáis, pero sí, ese rollo. Bueno, navega entre o metal e o rock, Isto tan metal non é... Por lo menos este tema está aí no medio, pero sí que teñen temas cañeiros, Estos son Calle del Ruido, vale. O cantante de Calle del Ruido. Logo supoño que haberá outro cantante que será o portugués, supoño. No son igual, ya no sé. A ver os soños de sí. A espera de que algo aconteza. A despexar a miña raiva. A vivir as...
Eso guay, ¿dónde está grabado esto? Ah, en Mafia, Cochichi, vale. Este tío sabe facer soar o rock a caña. Aquí se grabou penso que un par de discos de Nao, aparte da época onde Nao petou. Se grabou casi toda a discografía de Afónica, aunque logo Afónica masterizaban por aí adiante e tal. Sabe o que fai este tipo. Sabe o que fai. Di Rachel o coñezo do baixo dos guantes, eso é para o vídeo. Home, xa, joder, me cago en Dios. Xa, ata aí xa chego. Espero que non... O sea, é imposible tocar con guantes unha guitarra ou tes os dedos cortados ou se non apaga e vámonos. Pero sí, para o vídeo, para o vídeo. E Aitor eu fixen un par de veces, son contundentes. Sí, son guai. O que non tiven aferrado ás tentacións de cando as nubes se vayan o ceo azul ficará de cando as tebras se abran verás o sol brillar non son Hostia, tío, lémbrame a unha canción de Dragon Ball. Non caio en cara. Pero ten boas melodías, soa guai, soa guai. E o clip está ben feito. Moi guai. Estos patróns deben ser os portugueses, non? Efectivamente. Está guapo o tema, Esas notas onde digo de non sou o único molan moito. É un pouco o leitmotiv da canción, repítese varias veces ao longo do tema, algunhas veces en estrofas e outras veces no retrouso, e para min é o gancho da canción. Rachel di, hostia, que é a versión que eu dicía, pero isto é unha cover. Me cago en Dios. Eu dicindo, vaya melodías de puta madre. É unha cover isto, vale. Rachel, podesme pasar o link mentras acabamos con esta. Di Solid, que foi aí Florentino Fernández. Onde está Florentino? Cal deles, Florentino Fernández non ten o pelo blanco, non? Ou si, igual xa pasaron os anos por él. Rachel, ponme a versión aí no chat si podes. O link, porfa. Di Antón, Flo está como copito de nieve, non lo sabía, tío. É que non vexo a tele un carallo. Pues había ben tempo que nos quitaban solo con guá, Son guai, Bueno. É pegallenta, ademais, está guapa, Rachel morreu, tío. Rachel, onde estás? Como se chama a canción? A ver. A que cover? Tíronos aquí o rollo, sabes? En plan, isto é unha cover e marchou. A ver, vamos ver se o poñen aquí no videoclip. Aquí non pon que sexa unha cover, joder, non creo que sexa unha cover, non? Son un puto ignorante. A ver. Imos buscar por Non son o único, pero aquí vaime saír a de Jesucristo, vamos. A resposta de Rachel e Cona. Igual me perdí no chat, Igual me perdí no chat de Rachel, perdoa, porque podo correr perfectamente. Estou buscando, di. Vale.
Non son o único. Pero ti estás segura que isto é unha cover, tía? Porque, joder, eres... a min meterme na nota de prensa non pon nada que sexa unha cover, no YouTube non pon que sexa unha cover, non creo, tía. Ou si, bueno, eu confío en ti, que ti tes experiencia musical. Nada, pois imos lle dar un anaco. Hostia, que parei a canción a metade. Non, a metade non, ao final. Imos lle dar un anaco e escoitamos a de Rebelión, pero a di Rachel segurísima. Joder, tío. Pero é raro, porque normalmente cando fas un cover polo aquí, joder. Polo aquí ou polo no texto, non? Eu era unha nena. Pero Rachel, pero unha cover dunha canción, o sea, unha versión dunha canción de rock ou tal, ou é así unha canción tradicional? Non sei, igual os portugueses se durmen con isto, non sei, nin idea, tío. Bueno, xa sabedes, dadelle, mira, un like, plus, dadelle aí uns likes, seguidos en Instagram se vos molaron, Calle del Ruido. Hostia, aí está o Manu, xa nos mandou un link. Manu, a ver que me mandas, loco. Eso, que lle dedes a seguir aí nas redes sociais, no YouTube e tal, se vos molou. Se lle dades a seguir, mandadelle unha mensaxe e dicilles: descubrimos na canle de Alberto Busto, le debéis 2 chupitos de whisky. Vale. Resistencia, hostias, Rachel, vou ter que facerche aquí unha homenaxe. Di señora Cris, fa unha colabo cunha versión. Home, bueno, eso podería ocorrer, non? Pero joder, o normal sería documentalo, non? En plan, joder, poñer que un cover, a ver. Xa o pon nos comentarios. Vale. Mirámolo agora. Entón, perfecto. A ver. Joder, boa orella, Rachel, sí señor. Aplauso para Rachel, boa orella. Di Manu, moito di Rachel, pero fun eu ca miña labor de investigación. Quero un aplausito para sentirme realizado e querido Manu. Ti xa levas aquí un feixe de aplauso e te polo cu, pesado. En que pero onde o pon? Nos comentarios, onde? Nos comentarios do vídeo. A nosa homenaxe en Íñigo Galego rock portugués, que dios da mando os protagonistas, Nos comentarios da xente. Hostia, pero eso... Vale, o C. Pedro debe estar felicísimo, parabéns. A ver, eu entendo que ao mellor se é unha canción moi coñecida nun lugar, é ao mellor como se ti fas aquí unha versión, eu que sei, de Xirarei de Xil Ríos, e non pos nos comentarios que unha cover de Xil Ríos porque absolutamente todo o mundo sabe que é de Xil Ríos. Bueno, eu poñería, Eu penso que poñería. Eu penso que se faz unha versión, tío, hai que poñelo, joder. A min estaba me colando como canción propia, Personalmente, que ao final é unha canción totalmente distinta, non? E tal. Pero bueno, vale, perfecto. O tema está guapo, Si vos molou, dadelle aí a seguir a Calle del Ruido e a Xutos and Pontapés, ou Pontapés, ou como lles queiran chamar. Ben, pois ímonos escoitar o de Rebelión, que eu supoño que escoitastedes todo o mundo. Mira, eu non sei que opinades de isto. Non sei que opinades desto. Por certo, hai alguén aí? Porque igual hoxe estou me tirando aquí máis tempo que la hostia, e non sei. Pero estades 40 e pico persoas, joder, moi guai, para ver a un gilipollas falando aquí. Imos ver o videoclip de Rebelión. Sabedes que Iria é a muller e a nai da filla de Nervo, vale? Por eso, isto ten un plus. É moi bonito. Ten un plus de que son eles. Non todo o mundo quizáis o sabe, pero xa vos lo conto. Isto é arriscado. É unha bachata, vale? Rebelión é un grupo escuro, duro, cru. Por que poñedes isto? Estamos, vale. Por lo que dicía antes, é que vou co delay no chat e ás veces vos leo e non sei por onde ides.
Diboa, eras verta ti ou Pablo Motos, aí ganando sempre a Pablo Motos. Entón, é un tema arriscado, joder, unha bachata, salir da súa zona de confort, oles os cojones, xa vos lo dixen antes, eu penso que hai que como persoas e como músicos temos que probar cousas e está guai, e o disco ten a esencia de Rebelión de sempre, e ten unhas cantas pinceladas como esta que lle dan un acorde a hostia. Saltar ao E o vacío, videoclip está moi guai. encherme por fin, descanso nas ruínas, morena por ti. Saber que remata, que ten o seu fin, amarte a tarde. Hostia, pinteime, mírade. É que me acabo de tocar que teño todo isto da puta crema, joder. Pinteime logo de Berry Charak aquí. Bueno, en fin. Morena por ti. Bueno, non é o logo concretamente. É parte da portada da música Jaio Gil, pero... A ver, a min honestamente, se me dis hai un ano, posme esta base, me dis, isto vai ser un tema de Rebelión, non cho creo, pero que sabe parte da puta gracia, non? Que che sorprendan e dicir, eu, joder, escoitei a canción concretamente o domingo, que me puxen pola mañá a escoitar o disco enteiro, que xa vos dixen que me pasou o nervo para preparar a entrevista. E cando escoitei isto, parei aquí exactamente mentalmente dicindo, hostia, que collóns van cantar aquí agora, nesta base? E iso a min mólame moitísimo, tío. Claro, porque eu por aquí ia pensando, isto vai pegar un cambio radical e de repente vai salir Nervo cun AK-47 pegando tiro, tu puta madre, sabes? No, pero ten este flow. Camiño serio e decidido, ven pegame un tiro. Teño un coitelo na perneira por se son detido. O mundo sufre unha plaga. Sí, Roy, unha bachata chacho no título sí, pero a ver, eu non vin o videoclip, eu escoitei a canción a pelo nunhas grabacións aí tal e tampouco me puxe un disco do tirón, sabes, e non me ia fixando concretamente nos títulos, estaba cos cascos postos tirado na cama. Tirado no sofá concretamente. Xa non temos amigos, a familia non está, os que están tan feridos. Voltei renacido, tras falar coa morte, díxome vive a vida, deseso de sorte, torniquete pra ese corte, pra que tan so brote, a luz nun vencer, saindo no horizonte, se todo remata aquí, pido que digas no, que non me despedí. Eu non sei que ten a morena, eu non sei que a morena ten, viste preta. É que é super arriscadísimo, que vaya putos collóns e que guayes quedou, tío. Como a noite, os amor te viu beber, os amor te viu beber, os amor te viu nos ver. Aparte, eu digo vos unha movida, e isto dígovolo, isto non é por poñerlle poesía ao rollo. Eu poucas persoas vin que queiran máis a súa parella que o Nervo. Das primeiras veces que estiven con elas soas, tomándonos algo, das primeiras cousas que che conta é a súa historia de amor con esta muller, que é Iria, e o maravillosa que é como parella, como nai, a historia que viviron e toda a hostia. Eso xa volo aseguro eu. O sea, é das persoas que máis ama a súa parella que coñecín na miña vida. E velos aquí os dous, hostia, para os que os coñecemos é super guai, Isto non todo o mundo se vai ir á tumba deixando un legado de dicir, aí estamos os dous, isto queda para sempre. É moi bonito, tío, moi bonito. Sabedes que ela recita poesía e canta tamén, eu vin aí pouco na sala Rebullón e, joder, faino moi guai, ponlle unha paixón que se nota que se complementan moi guai os dous, porque fan as cousas con moita paixón os dous, son moi similares neso, cada un da súa maneira, porque Nervo é como super agresivo, en canto ti ves a Nervo e parece que che vai partir a cara, logo é un osito amoroso, tamén vos lo digo, pero no escenario é super agresivo, e ti ves a Nervo no escenario e non che molaría, se non o coñeces non che molaría cruzarte con el por unha rúa pola noite, pero e ela, sin embargo, é super doce no escenario, super calmada, é o repouso, sabes? É como o Nervo e a calma, é a hostia, é increíble. Morena, eu non sei que a morena ten, viste preta como a noite, os amor te viu beber, os amor te viu te
chega non frea, súa existencia clemencia. Miña Tiña que haber unha rapeada guapa aí. galero, llar de pantera, agora calquer santiño se lle reza. Historia grande. Esto xa me lo diredes. Esto vai reventar festivais. Real realeza, a vida e a morte bicándose suave e profundo mentres bachatean a peza. Medusa Perseo per se, nun Alfa Romeo tronqueando de seis. Dulce como mel, para contigo, sutil como a noite pintada a pincel. Para que mentir, chegarei con sigilo. Nada que E que despois o Nervo faiche isto, sabes? O tío, porque, vamos a ver, canta peña aí con esta cintura. Aquí. Sabes? O tipo chegache, venche de cantar unha puta bachata e mándache isto sobre este ritmo que non é nada sinxelo empatar como empatou aquí. historia grandeza, real realeza, a vida e a morte bicándose suave e profundo mentres bachatean a peza. Medusa Perseo per se, nun Non é Alfa nada. Que me acabo de lembrar agora. Cando vos preguntei que vos parece, porque hoxe estiven falando así algunhas cousas con el, con Nervo. Vou vos ensinar unha cousa. Vou facer aquí un exercicio de humildade porque vou quedar moi mal, vale? E despois rir de min. Non pasa nada, non pasa nada. Para eso viñamos. Hai unha cousa aquí que foi dura para min, Estive fodido un par de días. Mirade, vou poñer unha música triste. Creo. Deixademe buscalo. Hai un comentario. Vou baixar o volume desta movida. Vaya movida, tíos. Hai un comentario que case destroza a miña carreira como streamer. A miña curta carreira, prometedorísima. Que... Como que se corta? Córtase, Rachel, sí. Pois igual é a miña conexión, tíos. Pero mirade. Isto ponme moi triste.
quero que leades este comentario. Aquí se acaba a miña carreira como streamer. Aquí o amigo Pablos, para os que estreñades en modo podcast e non estedes lendo. O meu amigo Pablos Palaces. Saludos, Pablo. Non te coñezo, non teño o placer. Non estou facendo nada malo porque o escribiches públicamente. Puxo un comentario no que xa vexo no chat que estades poñendo verdades como a puño. Sabía que me ibades a acribillar, sabía que iades a acabar conmigo. Eu tentarei xustificarme ata onde poida e onde non, pois asumir os erros de un e para adiante, vale? Aquí o amigo Pablo púxome a ver, todo xunto. Eso sí, con V, oye, cando acerta hai que dicirlo tamén, non? A ver, todo xunto. Se vos deixa falar algo, cada vez que o vexo fala máis el que o entrevistado. Exclamación. Wow, me matou, chaval. Estou morto. Di Gordini, por fin a censura non puido evitar que saíran as críticas. Pablo, hijo puta, estás muerto. É coña, é coña. Evidentemente, non me importa un huevo que diga Pablo. A movida, a ver, eu vou dar a miña justificación. Eu intubo que Pablo non é unha persoa que veña por aquí a cotío, creo. Pablo, se estás aquí, canta claro. Estou convencido de que viñeches por aquí un día solto aí que veo algún grupo que che molaba moito. Estou seguro que non te vas a enterar do que che estou dicindo. Se estás aquí, non hai ningún problema. Se queres, métote aquí en directo, poñemos a cámara e falámoslo. Non che deixo falar. Eso sí, falo eu, ti escoitas. Que pa eso é mi puto canal. Pero ben, penso que Pablo non veo moito por aquí. A ver, eu vou me xustificar, vale? Ao mellor cola a xustificación ou ao mellor me dicides, chaval, cállate la boca e a dormir. A movida é, ás veces, vale, non todos os entrevistados e as entrevistadas son exactamente iguais. Nos streams, eu como streamer teño pouca experiencia, vale? Teño 8, 9 meses, 10 meses, non me lembro agora. Pero sí é certo que como consumidor levo moitos anos vendo Twitch, vale? Moitos. Prácticamente da orixe de Twitch. Entón, porque son un friki. Entón, hai unha cousa nos streams que normalmente, xeralmente, cando ves alguén que fai por rollos falados, que non son con videoxogos e tal, hai unha cousa que é moi importante e que te das conta cando unha persoa fai ben ou fai mal, que son saber usar ben os silencios. Vale, os silencios ti podelos usar na túa favor ou na túa contra. Por exemplo, Toxo Rabudo aí está dicindo con Jasper falaches pouco ti. Un pouco por aí vou ir, vale? Entón, usar os silencios cando ti estás só pode ser relativamente sinxelo, vale? Se tes un pouco de habilidade. Tamén vos digo unha cousa, pido vos o exercicio de que un día vos poñades a falar 2 horas diante dunha webcam, porque non é sinxelo. Non é nada sinxelo, podo dicir aí Dani, que está aí, que non é sinxelo estar 2, 3, 4 horas falando e non quedarte en blanco e tal. Pero, cando tes entrevistados, hai unha cousa que é peor que non saber xestionar ese tipo de silencio, que son os silencios incómodos. Eso, sabedes o que é cando vos subides nun ascensor e estades co voso veciño ou a vosa veciña que vos importa un huevo que pense e que tedes que facer a de que mal día fai hoxe. Bueno, ben, esas movidas ocorren. Entón, hai entrevistados como Jasper, que é como a min, que fala polos putos codos, xa está. O sea, si Pablo o día de Jasper non veo, é obvio, porque Jasper falou o que quixo e máis, vale? Eso está claro. Pero hai outra peña que ao mellor lle preguntas algo e a súa resposta é sí, no, vale? Entón, eu sí son consciente, vale, porque eu solo revisalos despois, si son consciente que ao longo destes 10 meses tamén aprendín cousas, tamén aprendín como sair, como incitar a peña a falar e tal. Son consciente de que hai certas entrevistas nas que eu tiven que falar moito. Eso é certo, é verdade. A min non é o que máis me mola, porque realmente me mola, pois, por exemplo, viñeron fillas de Casandra, tío, e escoitalas era un puto placer. Pero non todo o mundo ten a mesma verborrea, vale? Entón, supoño, quero intuir que Pablo se comeu algunha entrevista dun grupo que lle molaba,
pero que non falaba tanto ou non daba tanto xogo, entón eu tiven que facer o que poiden para sacar adiante a entrevista, supoño. O cal non quere dicir que eu falo de collóns. Eso é certo. Eu sei que falo porque me mola opinar cando ven o artista, non me mola o tipo de entrevista de fagoche unha pregunta, ti falas 3 minutos, fagoche outra pregunta, ti falas 4 minutos. Mólame que sexa unha conversa. Ao mellor a peña que non está habituado a este tipo de formato, que está máis habituado á televisión, non está acostumado a eso. Pero a min mólame opinar. A min mólame ter unha conversa. Non me mola ter unha entrevista. Por eso sempre digo que non fago entrevistas, sino que fago conversas. Entón, a min mólame que levarlle a contrario ao entrevistado, opinar como a él, dicir que sí, que non, tal, dar matices, porque me parece que é o distinto, non? Porque entrevistas de radio hai moitas, e entrevistas de tele hai moitas, e fan moi ben, son profesionais, pero non é o rollo, non? Entón, supoño que Pablo chegou aquí un día e se ofendeu moitísimo, pois porque a mellor o seu artista non falou o 70% do tempo. Pablo, sinto, tío. Sinto moito. A próxima vez que veñas por aquí, dime, son Pablos Palaces. Por favor, fala menos. Entón, di Mapi, o mellor é rajar no minuto cero como con MJ. Pois claro. O rollo é estar distendido, joder, non? E un pouco eso. Despois, evidentemente, pois streams como que imos facer con Rebelión, eu vou falar moito menos, porque é a presentación do disco de Rebelión. Eu vou tirar temas, pero quero que eles expoñan o rollo e eu non vou opinar tanto, vale? É un rollo un pouco diferente. Pero, joder, as conversas que demos aquí, pois penso que teñen que ser así, non? Tamén un pouco. Entón, bueno, viña por aí un pouco rollo e é pola coña aquí de Pablo. Que bueno, que un saúdo, Pablo, que cero fallo. De feito, penso que lle contestei, non? Sí, contesteille. Bueno, a ver, é a súa opinión, está ben, está correcto, non hai ningún problema. E nada máis, non sei se me queredes enterrar na miseria xa con algunha outra cousa ou piramos a cear. Di Rincón de Daniel, MJ outra que non cala tampouco, que esas son as entrevistas que ao final dan un pouco de xogo, tío. Di Gordini, pobre Pablo, non se lle deixa falar nin aquí, me cago en Dios, Pablo, si estás aí, manifiéstate. Entras, metoche a cámara, tío, chámote, sabes, o que queiras, entra aquí e expornos o rollo. Non vou entrar no seu perfil a ver cousas nin nada, o sea, tampouco lle imos facer, é unha coña, estamos entre colegueos, sempre aquí estamos entre colegueo, menos con los putos nazis. Di Jackie, joder, pois ala non falaron Jasper, Nervo, Tanxugueiras e demais, todas as entrevistas completas. Sí, joder, que depende moito da peña. Evidentemente, sí, esas entrevistas que dis concretamente son peña que teñen moita labia. Jasper, Nervo, Laia, Aida, teñen moita labia, entón eu podo opinar sen máis e que se echa unha conversa, joder, 50-50. Hai outros días que ao mellor tiven eu que meter de máis, é certo, recoñezo. Pablo, colle un alpaca e déitate, pero non, que non é eso, tío, que de verdade, que digo dende toda a coña, probablemente o comentario de Pablo é de broma, probablemente o comentario de Pablo é de coña, joder, que non o estou dicindo, a ver, que por facer aquí un pouco de gracia, ¿no? que me fixo gracia, pero non para nada é para hatear a Pablo ni nada, o sea, ni putísima. E aquí eu tamén estou de broma, xa o sei. E nada, que Pablo, que esperemos que estés aí na entrevista. Nada, xa me encargarei, me cago en Dios de falar pouco ese puto día, que che manden uns saúdos da Rebelión e toda a hostia. Bueno, peña, que arrancaremos ou que imos poñer aquí de fondo o tema deste de Capital Boscop, que me molou. Primeiro plano. Aí estamos. Que opinades vos? Falo moito nas entrevistas. Vos pensades que debería baixarlle aí unha? Igual, eu, se queredes, probamos un día. Non teño ningún problema. Se queredes, probamos un día, facemos unha entrevista a luz. Eu veño aquí, chego entrevistado e lle digo: hola, por que os llamáis Rebelión del Inframundo? E deixos falar. Despois dígolles: hola, por que cantáis en gallego? Podemos facer eso. Eu, se queredes, facémolo. Pero penso que o divertido é outro, non? Penso. Di Rodri, pero segues falando, cala un rato. Baneado, Rodri. Eu falo, non teño problema a falar. Sempre se me deu o de falar. Non hai fallo. Despois en persoa, os que me coñecedes e as que me coñecedes sabedes que
De primeira son un pouco bastante tímido, sei que algunha xente se vai rir cando lle diga o de tímido, pero de primeira, se non te coñezo de nada, é un pouco, dan así un pouco de hostia, non? Pero despois falo a Cristo. Di, señora Cris, non vimos aquí a ver entrevistas desas, non, o sea, nin eu a facelas, que me aburría como unha puta ostra, tío. Di Deimor que eres toxo, irmán. No, é son boiño, joder. Home, se me tocas os coñóns teño mala hostia. Para que nos imos a engañar. Xente, a verdade é que non fixemos nada moi productivo hoxe, máis que falar. Que era o que viñamos, pero espero que o pasarades guai. Di Antón, cando fala rebelión, agora despois do flipado este. Pois sí, tal cual, tal cual. Di Rachel, en persoa fala aínda máis. Que dis, joder, o que pasa que ti cando me vesme de xa contento, joder. Entón, a última vez que te vi en Rachel penso que foi en Negreira, non? Penso. No Nicra Rock. Pode ser. Que estivemos facendo mercadería de merchandising ali no maletero do meu coche, non? Pois nada, peña. Eso, que boas noites. Que foi un puto placer, como sempre. Hostia, esperade, antes de nada, que onte me botaron, onte entrei na canle de que últimamente está de moda poñerme a parir. Pillei o hate que tiña Dani aí no seu momento e agora pillei no eu. Onte entrei na canle de Rincón de Daniel e me dixeron: Alberto nunca hace raids. Alberto nunca hace raids, non sei que. Eu, bueno, hostia, a ver, a quen podemos raidear hoxe? Imos mirar. É que é verdade, é que teño toda a razón, nunca me lembro de facer raids. Vedes, aí está Vol tamén, que tamén me puxa a parir. Bueno, o mítico. Non vexo a ninguén que lle poda facer unha raid, porque non lle vou facer unha raid aí o Juan, non? A quen lle podo facer? A Lobeira Today. Vale, perfecto. Ah, no, está en directo, sí, perfecto. Voulle facer a Lobeira Today porque me fixo aí atrás un día, tío. Di Rincón de Daniel, tamén un tipo de Mallorca dixo que era fan teu. Quédate cobo, tes razón, tío. Tes razón. Entrei ali e hubo algunha cousa positiva. O resto foi todo hate, tío. Señora Cris, di, que iso? Pois conto vos. Agora mesmo que imos facer é que eu vos vou enviar a outra canle, vale? Que é a Lobeira Today, que é un home que tamén fai entrevistas e fai historias varias en galego, vale? Entón, ides vos ir todos cara ali. E o plan é, si vos mola quedades vos, se non eso xa é cousa vosa, pero o plan é que lle poñades ali no chat en plan que vides daqui e que vos salga dos huevos, eu que sei, decidelle que falo moito ou calquera movida así, o que vos preste. Entón, hostias, igual vos pido axuda aí para o da raid, tío, que fago tan poucas. Dani, aquí iniciar raíz hacia el canal, aquí lo tenemos, perfecto. A Lobeira Today, vale, está con 5 persoas, así que vos invadir o rollo, vale. Contade ya ali calquera movida. Di Gloria, faltanos o icono das caretas de Alberto. Bueno, icono xa faremos algún máis, que teño aí bastantes libres, pero que non teño tempo. Pero xa faremos, pero de caretas olvidadevos. Bueno, peña, que vos ides para ali. Aceptade, vale, penso que vos sale unha mensaxe no rollo tal. Aceptade e petadelle ali o chat, dadelle un saúdo da miña parte e moitísimas grazas por vir. Nada, ata a próxima, que igual xa é a de rebelión ou igual facemos unha antes, unha como moito. Vico, xente, iniciar raíz. A ver. Ide aceptando. Agora teño que dar algo máis, Dani. Preparado para iniciar el raid? Iniciar el raid agora. Veña, ides. Abur. Fostedes ou non? Podes darlle o esperar. Penso que lle din, non? Fixeno mal. Ou xa está de salir. Vou entrar ali, a ver. Imos entrar. Non me jodas, non a fixen. Menuda decepción, aquí seguimos. Joder, tío, pero como collón sei? A ver. A Lobeira Today. Iniciar raid. Que a veces falla no teléfono, vale. Ok. Iniciar raid. Un espectador está listo para iniciar unha raid. Veña, ide ya aceptando, a ver. Di Xeira pon raid e o nome do canal e acabas antes, pero así tamén debería ir, non? A ver.
Isto non é serio, bochornoso. Vale, vos ten polo. Que vedes por que non fago raid? Iniciar raid agora. E non ides, tío. É puta mierda. Vale, a ver. Barra raid espacio Aloveira Today. A ver se así. El chat deste canal solo admite seguidores e suscriptores. Ah, vale, que o ten capado el. Me cago na puta, pues hasta logo, Rai, tío. Sinto moito. É porque o tiña capado el, joder. Nada, pues a tomar polo cu. Sin raid, marchamos así. Vou pinchar aquí un tema de tal para marchar. E hasta luego. Xente, o que decíamos, non hai raid porque o ten capado. Así que nada, que nos vemos. Que supoño que o día de rebelión ou igual algún día antes. Raid e para a cama. E de o que queirades e para a cama. Veña. Bicazos, peña. Vémonos o día 26 ou antes. Pero o 26 non falledes, Abur.